Bueno, boas tardes a todas. En primeiro lugar, quero pediros disculpas polo retraso, pero Iago Seara tivo un problema e como aínda non chegou, imos ir empezando, que senón non imos ter tempo suficiente para o que nos espera esta tarde. Bueno, benvidos e benvidas. Hoxe temos o quinto dos encontros monográficos sobre o patrimonio cultural, que xa se converteu nunha dinámica que está tendo bastante boa acollida, como vedes. E o día de hoxe o imos centrar nun proxecto que se chama romanarmy.eu, un proxecto autofinanciado, que eu creo que lle dá aínda máis valor do que saberedes que creo que ten, dun equipo de investigadores que traballaban de forma individual, por unha banda na conquista romana do noroeste, empregando para a localización de sitios técnicas de teledetección mesturadas con outras máis tradicionais, como a prospección arqueolóxica. Traballan en arqueoloxía da paisaxe, nas paisaxes fortificadas e na divulgación do patrimonio. Os seus intereses comuns fixeron que artellaran a súa investigación en torno a unha serie de obxectivos encamiñados, por unha banda, a entender mellor a presenza militar romana nesta rexión da península e o seu impacto na paisaxe e, por outra banda, na divulgación do patrimonio arqueolóxico e cultural, intentando achegar a investigación ao gran público e facelo partícipe desta investigación. Dende a creación de romanarmy.eu, eu destacaría o gran esforzo que se leva feito na sistematización dos traballos destes investigadores e, sobre todo, na súa difusión, desenvolvendo unha páxina web, como veredes, e tamén participando en diversos congresos de ámbito tanto nacional como internacional. Hoxe temos no Consello da Cultura Galega, que acolle este evento, a unha grande parte deste equipo, que nos presentarán tanto as liñas básicas do proxecto como as metodoloxías empregadas, algúns dos principais resultados ou a linguaxe narrativa construída para a súa divulgación. Ben, a continuación teremos unha sesión con 4 presentacións da man, como vos decía, de varios integrantes deste equipo. Cada un falará entre 20 e 30 minutos e despois teremos aproximadamente un debate de unha hora. Como xa sabedes, ás 8, como moito 8:10, temos que deixar o Consello porque pecha as portas. Ben, o primeiro en falar será José Manuel Costa García, doutor en Arqueoloxía e licenciado en Historia con premio extraordinario pola Universidade de Santiago de Compostela, diploma de estudios avanzados en Arqueoloxía pola mesma universidade, bolseiro FPU durante os anos 2008-2012, membro do equipo técnico arqueolóxico nos proxectos de investigación do Forte Romano de Cidadela, especialista no estudo da presencia militar romana a partir das metodoloxías específicas de arqueoloxía e de historia antiga, así como no emprego das novas tecnologías aplicadas a estas disciplinas. En segundo lugar, falará Manuel Gago Mariño, doutor en Ciencias da Comunicación pola Universidade de Santiago de Compostela. Xa chegou o Iago. Profesor asociado na Facultade de Ciencias da Comunicación, na de Bandita Universidade, e director de culturagalega.gal, o portal de divulgación cultural, como ben sabedes, do Consello da Cultura Galega. Membro do Grupo de Novos Medios da USC, onde investiga sobre a arquitectura da información social media e novas linguaxes de comunicación e divulgación científica. O seu blog, o máis antigo de Galiza en activo, é Capítulo Cero. Logo, teremos a presencia de Andrés Menéndez Blanco, licenciado en Historia pola Universidade de Oviedo, onde foi posteriormente contratado cunha bolsa FICID, que lle permitiu continuar a súa formación nas universidades de Londres e Padua. A súa investigación centrase na evolución do asentamento rural entre a Antigüidade e a Idade Media, para o cal aplica a metodoloxía da arqueoloxía da paisaxe. Dende o ano 2007 figura tamén entre as súas liñas principais de investigación a arqueoloxía da conquista romana do noroeste ibérico, participando no descubrimento de numerosos sitios militares romanos, como veremos na charla que ten preparada. Joao Fonte pechará a sesión de charlas, é doutor en arqueoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, cunha bolsa predoutoral da Fundasao para a Ciencia e a Tecnoloxía, diploma de estudos avanzados en arqueoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, con recoñecemento ao grado de máster pola Universidade de Coimbra. Máster en Sistemas de Información Xeográfica pola Universidade de Porto,
licenciado en Historia Variante de Arqueoloxía pola Universidade de Miño, e ten como áreas de especialización Arqueoloxía da Paisaxe, Tecnoloxías Xeoespaciais e Protohistoria e Romanización do Noroeste Peninsular. Ben, Iago, respira. Boas tardes, e perdonade que chegue así un poquinho tarde, pero hoxe é a última clase do cuatrimestre de teoría e criterios da restauración ali na escola, e bueno, liouse un poquinho máis de 3 a 3 e media, polo menos, ou 4 menos cuarto. Bueno, a mí é un placer a poñerme a disposición de Rebeca, a flamante membro do plenario do Consello da Cultura Galega, que, bueno, que incorpora unhos coñecementos importantísimos e, sobre todo, unha visión do patrimonio desde a perspectiva interdisciplinar e, sobre todo, de a vinculación dos espacios desde distinta escala, non? Desde o territorio hasta o espacio que corresponde a un moble pequeno, que tamén establece unha relación espacial interesantísima, sobre todo en patrimonio como un ben social con un enorme contido filosófico de cara á vida. Bueno, pois, xa que decir con respecto a esta xornada, que é unha idea moi, moi directamente presentada á sección de patrimonio de bens culturais do Consello de Cultura e enseguida todos os membros da sección comprendimos que participar nos feitos que articulan o territorio e a paisaxe, esos factores, esos procesos históricos que fan con os territorios e es así, pues parecíanos interesantísimo. E, sobre todo, desde a perspectiva tamén de que estos procesos que concurren no panorama e no espacio do territorio galego e a súa identidade, pois son enormemente importantes para comprender o estado actual da nosa estrutura espacial, non? Aqueles elementos que estruturan materiales teñen tamén unhas etapas históricas que esta reflexa unha enorme importancia, unha enorme pegada histórica, como as xornadas últimas que tivemos de cara á arquitectura altomedieval, que tamén chegamos a conclusións de que conformaron elementos importantes do paisaxe político, non? E, dende logo, a romanización, dende logo, si queréis, esa pegada estruturante hasta os nosos días. Bueno, sin isto, non quero dicir máis, porque xa Rebeca fixo, supongo, unha introducción perfecta e exhaustiva, simplemente decir que isto é acercarnos moito àquele día que decía Otero Pedrallo, que non é imposible, comprender a paisaxe actual se non é comprendendo todos os procesos históricos que formaron dialécticamente a nosa paisaxe actual. Por lo tanto, a proposta de Rebeca e a coordinada moi directamente por ela, pues parece que entra clarísimamente en esa escola de comprensión da paisaxe galega que indudablemente pasa por Otero Pedrallo e Francisco Río Barja, Augusto Pérez Alberti e, bueno, e ahora, interdisciplinarmente, por todos estes procesos que estamos exponendo aquí no Consello, o cual pues, é unha delicia e bueno, felicitala por doble motivo. Un, por organizar isto, outro, xa está en todas vós e coñecido por todos vós. Por lo tanto, que teñas unha boa caminata en todos estes temas de patrimonio cultural aquí no Consello. Pois nada, moitas gracias. Empezamos con José Costa. Bueno, boas tardes a todos. Quixera, antes de comenzar con esta primeira intervención, agradecer, por suposto, o Consello da Cultura Galega que nos acolla hoxe aquí, que nos permita falar das nosas inquedanzas, compartilas con todos vós. Por suposto,
dar as grazas á sección de Patrimonio e Bens Culturais do Concello, hoxe representado por Rebeca Blanco e por Iago Seara, que están facendo unha maravillosa labor non só na organización destas xornadas, senón tamén de outros eventos nos que tiven o placer de participar no pasado. E, bueno, entrando xa en materia, porque o tempo é breve, teño moitas cousas que dicir, disculpademe se vou un pouquiño rápido, esta primeira intervención ten un doble obxectivo. O primeiro é servir un pouco, falar do trasfondo que nos motivou a varios investigadores que proviñamos de ámbitos ata certo punto heteroxéneos, diverxentes, na investigación arqueolóxica e histórica, pois a converxer, a confluir no interese común de querer adentrarnos na explicación dun fenómeno histórico como é a conquista do norte e noroeste peninsular. Por outra banda, o segundo obxectivo é pois servir un poquinho de marco, de trampolín, o que logo dirán tanto Manolo como Andrés e Joao, que expresarán máis, dunha maneira máis directa, máis cercana, máis próxima, en que se basea o noso proxecto, cales foron as nosas experiencias e como queremos compartilas con vos. Porque ese é o obxectivo das charlas de hoxe, non? Crear un diálogo con o público, en xeral, coa cidadanía e coa xente que está interesada pois no estudo e no coñecemento do noso patrimonio cultural, histórico e arqueolóxico. Ben, comezo xa contextualizando o fenómeno do que imos falar hoxe, non? Como todo o estudo histórico, hai que poñer un espazo e un tempo. O espazo é bastante claro, é dicir, nos centrámonos na análise deste fenómeno histórico nestes territorios que vedes aquí, non? A actual Comunidade Autónoma de Galicia, Asturias, noroeste de Castela e León e logo os territorios que pertence ao Estado portugués o norte do río Douro. Que se corresponden basicamente con a digamos, cos espazos que os romanos, os propios romanos, atribuíron aos galaicos e aos astures na antigüidade. Non? De todos modos, isto non é un cinturón, non nos cingue agora de facer a nosa investigación, posto que sempre temos que estar pendentes do que está ocurrindo arredor, non? O que sucede na vertiente oriental do Cantábrico, no norte do Douro, na Meseta Norte, outros territorios de Portugal, etc. É dicir, centrámonos neste ámbito porque ata certo punto todos nós pertencemos a él, pero tentamos, na medida do posible, estender o noso coñecemento a outras zonas da Península Ibérica. En canto ao tempo, o marco cronolóxico, bueno, non vou falar do proceso da conquista da Península Ibérica, simplemente decir que foi un proceso non unitario, prolongado ao longo de dúas centurias, e que nun determinado momento, despois da conquista dos lusitanos e dos celtíberos, empeza a haber un contacto, digamos, directo entre o poder romano, estes territorios ou as xentes que vivían nos territorios que nos estamos estudando neste momento, non? Que sabemos a partir das fontes tardías, das fontes clásicas, perdón, que ocurre neste momento? Como analizan estas fontes o proceso de absorción destes territorios? Bueno, temos moi pouquinha información. Esa información focalízase en dous momentos ben definidos. Un é o período tardorrepublicano, desde as campañas de Bruto no ano 137 ata as campañas de César no ano 60 a.C., período tardorrepublicano, 2-1 a.C., é unha serie de campañas que se caracterizan fundamentalmente por un feito singular. Son campañas, son racias, son saqueos. Digamos que estas personaxes, que son personaxes políticas en Roma, intentan facerse unha riqueza inmediata para poder volver á casa e continuar na arena política loitando pola supremacía, non? Por tanto, en boa medida non temos unha... non queremos que neste momento se produza unha absorción como tal, pero si uns contactos moi directos, é o primeiro momento no que podemos falar de certa violencia no territorio, certo? En un segundo polo do que tratan estas fontes históricas é o corpus relativo a conquistas, as guerras cántabro-astures, no? que teñen lugar entre o 29 e o 19 a.C. e que, digamos que xa pertencen a un momento histórico completamente diferente, falamos o final do século I a.C. e sí que xa hai unha política dirixida, coordinada para a conquista total e absoluta dos poucos territorios que quedaban independentes na Península Ibérica. Que pasan no medio? É dicir, en que momento se produce e como se produce a absorción destes territorios? As fontes clásicas non nos serven para comprender este baleiro. É dicir, seguimos carecendo de datos reais para saber o que ocurriu nestes territorios, en que momento e como se integraron no Imperio Romano. Que pasa cando carecemos de datos? Pois que crecen as ideas, crecen as hipóteses, crecen as teorías, algunhas máis ilusorias ou outras mellor documentadas. Se, por exemplo, analizamos o que pasou
cos límites das guerras cántabas a partir das fontes clásicas, as primeiros datos historiográficos cos que contamos, pois vemos unha grande diversidade de interpretacións, que estenden o conflito ata a zona galaica, outros levano únicamente a zona ásturo ou cántabra, etc. ¿No? Digamos que este primeiro discurso historiográfico entronca en boa medida cunha idea moi arraigada que é o do mito da resistencia, ¿no? A construcción das propias sociedades modernas contra outras, contra un poder invasor, contra un outro. Créase un nós frente a unha forza invasora xeralmente moi superior en recursos e en medios, ¿no? Asimesmo, tamén podemos apreciar nestas interpretacións e tamén na maneira na que a sociedade concibe estes conflictos do pasado, pois unha certa idealización, unha certa idea bucólica do que eran as sociedades preromanas, non, preexistentes, as ideas de liberdade, de loita frente ao invasor, de loita frente aos poderes que constriñen ao individuo, pois tamén están moi asentadas. Se nos fixamos, por exemplo, en dúas páxinas icónicas dun cómico como Asterix, que é elemento fundamental da cultura popular, vemos que na primeira páxina de todos os cómics sempre figura a idea da resistencia frente ao invasor, e na última páxina sempre hai unha festa, un recoñecemento dese pasado idealizado, bucólico. É dicir, son ideas que están moi arraigadas non só na historiografía, senón tamén na maneira en que as nosas sociedades conciben eses pasados. Non? Por tanto, cando queremos falar da conquista, iso é a idea na que quero incidir, temos que ter en conta que a nosa investigación científica está afectando en boa medida a concepción que as sociedades, a idea que as sociedades están creando desas sociedades pasadas. Por tanto, este é un fenómeno que hai que ter tamén moi en consideración. Dicía con anterioridade que as fontes clásicas non nos serven para explicar os fenómenos de absorción dos territorios do noreste peninsular na antigüidade. Por tanto, recurrimos a un elemento máis cientifista, como é a arqueoloxía. Pero que arqueoloxía ou que perspectiva arqueolóxica vamos a adoptar para saber ou para intentar adentrarnos neste fenómeno histórico? Ben, podemos achegarnos desde a arqueoloxía clásica, desde o período romano, por así decirlo, ou podemos achegarnos desde a protohistoria, desde a idade do ferro, con as súas metodoloxías propias. É dicir, que existen dúas maneiras de achegarse ao mesmo obxecto de estudio. Ou al menos de partida existen dúas maneiras de achegarse. Eu vou intentar expresar cales son os puntos fundamentais das dúas ou cales son as dúas, digamos, o conxunto de as cousas que teñen para aportar estas dúas metodoloxías diferentes para o estudo do fenómeno da conquista, inda que vou facer ou vou me deter máis tempo na arqueoloxía militar romana, posto que a miña especialización e tamén é certo que no conxunto do grupo de investigación ou do proxecto é o tema que máis temos traballado polo momento. De todos modos, insisto, existen personas que tamén se están aproximando a este fenómeno desde outro lado dentro do propio grupo, ¿no? Ben, arqueoloxía militar romana como tal, decíamos, unha arqueoloxía que nace ou que deriva da arqueoloxía clásica, afunde as súas raíces, pois xa, digamos, omitindo cuestións da cultura erudita dos séculos XVI, XVII, XVIII e XIX, afunda as súas raíces pois a inicios do século XX, ten unha serie de figuras moi importantes, entre elas destaca sobre todo o arqueólogo alemán Adolf Schulten, que foi un dos primeiros investigadores que descubriu, que documentou arqueolóxicamente algúns asentamentos militares. A maioría deles referidos ao período republicano, noutros ámbitos da Península Ibérica, pero é certo tamén que traballou moito sobre a idea das guerras cántabras, e tamén traballou, fixo os primeiros levantamentos, gracias a que tiña de man a moitos topógrafos militares, fixo os primeiros levantamentos de algúns asentamentos do noroeste peninsular, digamos que a primeira aproximación, ata certo punto, cientifista a este fenómeno, ¿no? De todos modos, son aproximacións que aínda teñen unha fonda, nas que aínda teñen unha fonda importancia a lectura das fontes clásicas, e digamos que hai un certo seguidismo desas fontes as cales se intenta incrustar unha información arqueolóxica nova, intentando renovalas, intentando justificalas en moitos casos. Tamén no noreste peninsular, na nosa Galicia, se produciron por aqueles anos, anos 30, anos 40, anos 20, certas aproximacións, curiosamente, inda que moi descoñecidas. Por exemplo, sabemos que no ano 21 e 22, Filguera Valverde, Vicente Risco, creo recordar que Otero Pedrallo tamén visitan o que logo será o campamento de Bande, denominado campamento de Aquisquercuernis, aínda que non o identifica como tal, e produce esas primeiras investigacións, as primeiras excavacións. De feito, documentan a muralla do campamento nese momento. De outra banda, na Cidadela, en Sobrado dos Monxes, Ángel del Castillo e Sebastián García Paz,
levan a cabo dúas intervencións no ano 34, das cales apenas se coñece nada, hai moi pouca documentación das mesmas, ainda que sobreviviron algunhas fotografías, algúns materiais. Digamos que, por tanto, desde a nosa perspectiva, desde o lado galego, non temos nada que envexar o que se está produciendo nestes anos noutros lugares. O que pasa? Como con moitas outras cousas ao longo da nosa investigación histórica ou ao longo da nosa historiografía, digamos que non se lle dou a importancia que tiveron no seu momento. Pero é a partir dos anos 60 e 70, fundamentalmente, cando esta investigación empeza a desenvolverse, gracias fundamentalmente ao traballo dunha serie de investigadores, sobre todo Antonio García Bellido, que empeza a escavar pois, en León, en Herrera de Pisuerga, en outros xacementos, o equipo de Martín Valls en Rosinos de Vidriales, Zamora, etc. E digamos que nos anos 60 e 70 empezan a documentar as primeiras evidencias, os primeiros elementos arquitectónicos vinculados ao mundo militar, os primeiros campamentos como tales. E tamén un conxunto de materiais, elementos epigráficos asociados a estes asentamentos. ¿No? Por tanto, temos, por un lado, elementos arquitectónicos e, por outro lado, elementos móbiles que axudan a construir unha idea do que puido ser a presenza militar no noreste peninsular. Tamén nos anos 80, a Cidadela e Bande, de novo en Galicia, empezan a ser excavadas sistemáticamente e, dato curioso, son os asentamentos militares do noroeste peninsular de época altoimperial, de época dos séculos 1, 2, 3 despois de Cristo, excavados proporcionalmente en máis área e, curiosamente, son dos máis descoñecidos fora do noso territorio. Sen embargo, esta visión que se construiu da presencia militar é unha visión moi estática, porque se traballou fundamentalmente en bases permanentes que se corresponden con períodos moi posteriores ao da conquista, que é o que a nos nos interesa hoxe. ¿No? Estudos baseados moito na epigrafía tamén, moito na detección de determinados materiales, intentando crear un pack arqueolóxico que permitise no futuro identificar outros asentamentos do mesmo tipo. Malia que xa naqueles anos se coñecían e se aplicaba a fotografía aérea histórica para a documentación de outro tipo de asentamentos menos permanentes, máis perecedeiros, como son os campamentos de marcha, dos que logo falarán Joao e Andrés con detalle. E digamos que estes elementos que sí podían axudar a comprender ese proceso de conquista, non se estudaron na mesma extensión ou na mesma profundidade que os asentamentos permanentes. ¿No? A partir dos anos 90 empeza a haber un cambio fundamental na ira de aproximarse a estes xacementos, en parte debido ao despertar da arqueoloxía urbana, empezase a facer excavacións sistemáticas nas cidades, xa antes se producían, o que pasa que non existindo un marco legal, non existindo unhas competencias patrimoniais axeitadas, moitos destes solares, cando se destruíron edificios, foron completamente arrasados, non se recuperaron materiais, agora empezas a documentar esta información de maneira sistemática, empezan a aparecer novos xacementos. Documentase o campamento de Astorga, coñecese mellor os moitos campamentos que hai en León, empezan a documentarse a Herrera de Pisuerga, etc., etc., etc. Tamén empezan a haber excavacións en Lugo. E que pasa? Que se documenta unha serie de materiais relativos á primeira fase destes asentamentos que se corresponden con época augustea, digamos, con momento inmediatamente posterior ao da conquista. Xa nos imos achegando a ese momento. Estes materiais, conxuntos de moedas, de cerámicas, de certa filiación militar, o que permiten neste momento é xa decir que no momento que aparecen estes materiais noutros sitios, hai unha alta posibilidade de que eses asentamentos estean relacionados de algún modo con esa primeira presencia romana no territorio. Sen embargo, a gran revolución dos anos 90 e inicios do 2000 é a irrupción dos campamentos de marcha, o descubrimento na zona, sobre todo cántabra, gracias á investigación de certos investigadores, como poden ser Peralta Labrador, a identificación de campamentos de marcha como tal, elementos que se alonxaban desas estruturas permanentes, Campo de las Cercas, La Loma, no norte de Palencia, e que, como dicía, son elementos que non teñen esa solidez material no arquitectónico, son máis que foxos, terraplens, valados, que son máis difíciles de documentar, de ver en superficie, pero que empezan a aportarnos unha información completamente novedosa. Non só de maneira numérica, cuantitativa, senón tamén cualitativa. É dicir, son realidades completamente diferentes ao que se viña documentando ata o momento. E, ademais, asociados a estes xacementos, hai unha serie de materiais que xa nos están remitindo a outro momento aínda anterior, ao momento precisamente da conquista, aos anos 20, incluso anos 30 antes de Cristo, e que xa nos permite, pois, no momento que aparecen en prospeccións en superficie, aínda que sexan aillados estes materiais nun contexto como pode ser o das montañas cántabras ou Astures, pensar, ui, por aquí puido haber algo. ¿No? Por tanto, vaise construindo a disciplina a partir da acumulación de evidencias. Empezan a aparecer campamentos por todos lados neste momento.
pero sobre todo en Cantabria, Cincho, La Poza, Castillejo, etcétera, pero tamén na zona asturiana, o descubrimento dos campamentos dos chamados da Carisa, do Monte Curriechos, que revolucionou a arqueoloxía asturiana ou parte dela. É outro elemento fundamental destes anos 90, inicios do 2000, é tamén unha revitalización da arqueoloxía aérea. A arqueoloxía aérea levaba funcionando moitísimos anos noutros países. En Inglaterra facíanse prospeccións sistemáticas xa nos anos 50 a partir da arqueoloxía aérea. En España, ou na Península Ibérica, ou en Portugal tamén, tardou moito máis en despegar esta perspectiva de estudo, pero desde os anos 90 empeza a funcionar moito. E cimenta o que será a revolución silenciosa dos anos 2000, coa proliferación de materiais como podan ser a fotografía por satélite, a fotografía aérea moderna, o LIDAR, o que falarán logo Joao e Andrés, a fotogrametría, volver a visitar a fotografía histórica que existía nos arquivos e que se fora abandonada por obsoleta, pero que agora podía aportar certos elementos interesantes agora de asumir perspectivas de estudo diacrónico, etc. Non me vou deter na análise destes elementos, posto que falarán eles despois, pero sí o que quero facer é considerar cales son os resultados desta acumulación de evidencias. O feito de que se teña producido nestes últimos anos un descubrimento masivo de asentamentos militares no noroeste peninsular, no conxunto do noroeste peninsular, xa non só en Cantabria, en Asturias, tamén en Galicia e Portugal. Se ao comezo da década dos 90 se coñecían oito xacementos relacionados co mundo militar, 10 individuos, o que digo, 10, digamos, por así decirlo, entre comillas, campamentos, no ano 2000 xa eran máis de 20, en el año 2015 superamos a centena xa hai tempo, estamos por arriba dos 120. Esto implica ou indica clarísimamente cal foi o peso do descubrimento ou de empezar a utilizar masivamente fotografía aérea e técnicas de teledetección. Pero ademais, como vedes, a distribución é irregular ou é desigual. Na zona cántabra é máis masiva, na zona occidental asturiana pois, é bastante numerosa tamén, no norte da meseta, na meseta norte tamén é abundante, sen embargo, en Galicia, no norte de Portugal, ainda está comenzando a aparecer asentamentos. Non? Iso que nos está indicando pois, son diferentes ritmos de investigación. Empezamos con esa arqueoloxía estática, centrada pois, en dous xacementos aillados en Galicia, por casualidades da investigación historiográfica, pero sobre todo na meseta norte, e logo empezou Cantabria, e parte de Asturias, seguiu Asturias e seguiu Cantabria, e empezamos a expandir a Galicia e o norte de Portugal, e o mesmo que aparecía naqueles entornos empeza a aparecer tamén nos nosos. Non só elementos, desde un punto de vista cuantitativo, o avance foi notable, tamén desde o punto de vista cualitativo, porque estamos achegándonos a unhas realidades moito máis diversificadas. Xa non é cuestión de que sexan campamentos permanentes ou campamentos temporais ou fortificacións temporais. Non, é tamén o feito de que hai realidades que antes pensábamos que eran outras cousas, que a mellor pensábamos que eran castros ou xacementos de outros períodos históricos que estamos empezando a ver que non, que son tamén campamentos militares. Por exemplo, un exemplo moi claro é a morfoloxía destes xacementos, non? As formas que teñen. Partimos da idea de que eran campamentos en forma de naipe, en forma rectangular con esquinas redondeadas, e de repente empezan a aparecer cousas que se van alonxando paseniñamente destas formas, vanas desvirtuando, acomodándose, digamos, os territorios a orografía complicada das montañas ou dos vales ou das colinas, e logo xa elementos que se alonxan completamente desta idea, pero que teñen unha funcionalidade defensiva ou que non encaixa co sustrato do ferro ou coa idea da mentalidade defensiva da Idade Media, ou digamos que reflicten clarísimamente a idea dos romanos ahora de concebir a penetración, invasión e absorción dun territorio. Gracias á acumulación de datos tamén podemos empezar a definir certas liñas ou definir certos conxuntos a nivel cronolóxico e funcional. Certas rutas de penetración, por exemplo, que se relacionan coa partida desde a meseta norte en relación coas guerras cántabro-astures e que van rodeando, van adentrándose nas montañas. Non? Gracias a estas acumulacións de xacementos que siguen os cordais das montañas, imos definindo líneas de penetración, por exemplo. Pero hai elementos que non parecen corresponderse con esa dinámica, con ese fenómeno do século, finais do século I a.C., xacementos que apareceron no occidente de Galicia, que apareceron nas territorios inmediatamente ao norte do río Douro, que probablemente algúns deles pertenzan a momentos anteriores da conquista, falamos dos séculos II, I a.C., ou
tal vez, por que non, considerar que son posteriores, é dicir, da labor que logo o exército romano exercerá durante o século I, II, después de Cristo, na posta en valor, construcción de infraestructuras, etc., nestes territorios do noreste península. É dicir, ainda non temos datos suficientes como para aventurar unha interpretación, pero imos vendo certos patróns, certos comportamentos. E, por último, o que dicían con anterioridade, estes asentamentos xa permanentes que reflicten pois, un despregamento no territorio que xa é dun exército estable, dunha forza quasi policial, por así decirlo. Sin embargo, sigue habendo, desde a arqueoloxía militar romana, moitos retos para o futuro. ¿No? E estes datos son insuficientes, non se produciron suficientes excavacións, ou datación, sobre todo, estudios monográficos. ¿No? O que decía antes da parcialidade dos datos con respecto á morfoloxía. Antes só coñecíamos asentamentos permanentes, logo aparecen campamentos de marcha, empezan a aparecer torres de vixianza, pequenos destacamentos, é dicir, ainda nos faltan moitas cousas que xa vemos que están que xa apareceron noutros territorios, en Xermania, nas Illas Británicas, no norte de África, e que aínda non fomos quen de documentar, igual porque non aplicamos as metodoloxías adecuadas, igual porque non somos, aínda non atopamos o fío do que tirar. ¿No? E logo, problemiñas que se derivan pues, da falta de estudios de conxunto. A acumulación de datos impide a reflexión. Entón, este é o momento de empezar a reflexionar, instaurar unha terminoloxía adecuada, facer estudos morfolóxicos, tipolóxicos, digamos, reflexión. E logo, dúas cuestións das que falarei a continuación, que son a necesidade de aplicar perspectivas desde a arqueoloxía da paisaxe, estudar estes asentamentos no seu contexto arqueolóxico. Ata de agora, estudiaron os asentamentos per se, prácticamente, ou relacionándose entre sí, os que pertencían, por así decirlo, a unha mesma clase. Non sabemos, sin embargo, cal é a interacción destes asentamentos co seu entorno arqueolóxico. Como funcionan cos castros, como funcionan con outras cousas, repiten patróns que se verán logo pois en períodos medievais ou posmedievais. Por exemplo, nos temos documentados que en época romana o exército segue as mesmas rutas de penetración no territorio, por exemplo, que logo seguirán pois, as invasións do século VIII dos contingentes norafricanos, as mesmas invasións que siga, ou as mesmas rutas que seguirán os franceses, mesmo conflitos da guerra civil. É dicir, hai unha certa idea de, bueno, este son zonas quentes, ¿no? Por así decirlo. E por outro lado, a cuestión, bueno, temos todos estes datos. De que nos sirven estes datos de arqueoloxía militar romana? Apórtanos moitísima información, pero tamén se nos baseamos únicamente neles, estamos construindo, digamos, un proceso de conquista unidireccional. Estamos falando só dunha parte do conflicto. É necesario integrar tamén a población indígena neste discurso ou na comprensión integral deste fenómeno histórico. ¿No? É esa perspectiva pola que aboga a denominada arqueoloxía do conflicto, que ten unhas metodologías específicas. Por tanto, falemos deses outros. E non é casual o da palabra os outros. Falemos dos indígenas. Digo outros porque os propios romanos construíron un discurso de alteridade. É dicir, que fixeron unha serie de xeralizacións, os xeógrafos, os historiadores, para convertir a todos estes poboamentos que eran diversos e que aínda non alcanzamos a comprender a profundidade da súa diversidade, convertéronos en bárbaros xeralizados, en montañeses, digamos, un retrato desdibuxado, barbárico destas poboacións. ¿No? Desde a arqueoloxía da Idade do Ferro, estánse produciendo nestes últimos anos, isto é unha cuestión que me encantaría que estives aquí, David González, para podervos explicar, pero porque fai excepcionalmente. Pero, bueno, digamos que partimos dunha cultura castrexa, ou falar dunha cultura castrexa, a falar dunha unha serie de culturas diversas que veñen manifestadas, fundamentalmente, pois, por elementos de carácter moble, pola maneira na que estas comunidades achegaban ou explotaban o seu territorio, na que se organizaban políticamente, na que construían os seus poboados, etcétera, etcétera. A idea de diversidade, a idea de que non estamos frente a unha unidade, non son os galaicos en xeral, ou os astures en xeral, ou os cántabros en xeral. Hai especificidades que é necesario entrar a analizar de maneira minuciosa e local. É unha serie de cuestións que, partindo desta diversidade, hai que empezar a formularse. Cal era o potencial demográfico desta xente? Que oposición podían plantar, ou, por exemplo, o exército romano? En teoría son forzas inferiores, pero cuantifiquemos un tanto, ainda que é moi complicado, pero bueno, cal era a capacidade de xerarquización que teñen estas sociedades? Cal era a oposición que podían plantar realmente? Ou mellor, esta xerarquización permitía acadar pactos máis rapidamente e absorber eses territorios grazas á implicación deses lideratos? É dicir, existen as dúas interpretacións, posiblemente pois, hai unhas sociedades que sexan máis ou menos xerarquizadas e que planten unha oposición máis encarnizada, mal ia ter menores recursos demográficos ou económicos.
cal era o grado de autonomía política que tiñan estas comunidades tamén, o que lles permitía interactuar, digamos, non de tú a tú, pero casi de interactuar co poder romano e chegar a certos acordos. Temos, a partir de certos documentos, a evidencia de que houve certos colaboracionismos ou certa axuda aos romanos. Por tanto, non hai tampouco unha unidade na oposición. Non son os bravos X, galaicos, astures e cántabros contra os romanos. Tamén hai que entrar nese detalle, non? Esa imposible conquistar e ocupar un territorio e controlalo sen certa implicación da poboación local. Quero vos mostrar unha cuestión con respecto a estas dúas perspectivas da que falei, arqueoloxía militar romana por un lado, arqueoloxía da protohistoria por outro lado. O que vedes aquí, estas manchas de color, son, digamos, son un mapa de calor da presencia militar romana ata, que temos documentado ata de agora. E por outro lado, hai unha serie de puntiños verdes ou azuis, que non sei se os vedes, que son xacementos indíxenas no que está documentada no cambio de era, ou antes, ou no século 1, 2 antes de Cristo, algún tipo de destrucción violenta ou que se insinuou en algún momento por parte da investigación arqueolóxica que puido haber unha destrucción violenta destes asentamentos. O cal pode decir que houve unha conquista, o cal pode decir que houve un incendio espontáneo. Quero dicir, simplemente indicios. Falamos de indicios cos que xogar. Se mirades ben, aquí, no lado cántabro, por así falarlo, estas manchas solápanse completamente. É dicir, ata certo punto, a investigación da protohistoria, a investigación do mundo clásico, camiñou da mesma man. Mentre que no noroeste, por así dicilo, no? Asturias, no noroeste de Castela e León, norte de Portugal e Galicia, cada un vai pola súa banda. Non se solapan. É dicir, temos campamentos, pero non temos xacementos indíxenas destruídos ou evidencias de que fosen destruídos. Ademais de que hai moitas menos evidencias. Eso que quero dicir con isto? Que as dúas disciplinas, ata certo punto, foron cada unha polo seu lado. Existe a necesidade de coordinalas, de aunar forzas e traballar na mesma, cos mesmos obxectivos e plantexando preguntas comuns. Por tanto, ese é o noso obxectivo, construir un futuro de investigación deste fenómeno de maneira diferente. ¿No? Por tanto, comprender como foi o proceso de integración destes territorios, facelo desde unha apertura de mente total, estamos abertos a calquera tipo de metodologías, interpretacións, adoptar perspectivas multidimensionais, somos un equipo interdisciplinar, ou intentamos selo, dinámico e diversificado, tamén disperso ata certo punto, porque uns traballan en Asturias, outros en Galicia, outros no norte de Portugal, e imos vendo cousas que van sucedendo en común e en tempo real, porque é o que nos permiten hoxe as redes sociais, o teléfono, etc. Internet cambiou a investigación para sempre. Tamén un espírito crítico moi fondo, sempre temos uns debates internos bastante encarnizados, hai que dicilo tamén, antes de sacar nada, de decir nada, hai que debatilo entre nós. Apostamos fortemente tamén polas novas tecnologías, como logo veredes, e tamén non só polas novas tecnologías, senón tamén por tecnologías que non sexan custosas, é dicir, que nos permitan sacar moita información de un investimento limitado, por o contexto económico no que nos movemos, pola nosa propia coxuntura personal, é dicir, intentamos optimizar, ser efectivos. E tamén, bueno, dúas ideas que temos tamén moi marcadas, que son unha crencia na democratización da investigación, que a investigación non se debe producir únicamente desde as institucións, desde a universidade, hai que integrar a toda esa xente que está traballando, que está facendo común, que está facendo, que ten, pois, querencia polo noso patrimonio, que ten interese, que quere compartilo, hai que integrar esa xente tamén no discurso, e unha concienciación por a protección dese propio patrimonio, que non se pode perder, sobre todo cando nos traballamos con elementos que poden ser destruídos en calquera momento. E, por último, a causa da que se falará xa a continuación Manolo Gago, que a elaboración de estrategias para a divulgación e a colaboración coa cidadanía. Queremos interactuar con vos e con cos que non están aquí, cos que están detrás en internet. E queremos continuar este diálogo a través das nosas canles, na medida do posible. E, como sempre, estamos abertos a calquera tipo de suxerencia, debate, por suposto, interacción. E con isto xa remato e dou a palabra a Manolo Gago. Moitas grazas. Bueno, boas tardes, moitísimas grazas por convidarnos aquí no Consello a falar de Roman Army.
Cambiamos un poquinho a estrutura do programa, o motivo é que, non sei se saben, temos no Consello inauguramos unha exposición esta semana que se chama Galicia 100, que ainda non estén revolucionados e multiplicados, eu teño a sorte de ser o comisario, pero a sorte en algunhas cousas é a xenda moi ocupada en outras cousas, co cual vou meter que ir un poquinho antes e non vou poder quedar o debate, xa que teño que estar a sete na sede da exposición. Imos comenzar logo un poquinho falando sobre a estrategia de divulgación científica levada a cabo en Roman Army. Para min é un elemento fascinante, é dicir, creo que en este momento hai datos bastante solventes que nos falan do incremento do papel da divulgación científica non só nos medios de comunicación en España, sino na toma de conciencia por parte dos científicos, non só de humanidades, senón tamén de calquer outro tipo de disciplinas. Hai un papel moi importante, unha concienciación moi importante de que é necesario comunicar os resultados dos proxectos, que é necesario transmitirlos, e de alguma forma que se debe conectar ca sociedade de unha maneira máis intensa, por exemplo, que nos anos 90, nos anos 80. Isto se está plasmando en moitísimo tipo de actividades interesantes. Creo que a comunicación científica en España está nun momento de efervescencia total. E a primeira pregunta que nos ten que levar, e esa é a clave desde un punto de vista metodolóxico, é dicir, cal é o papel que debe xogar pois esta comunicación nun proxecto científico. E quería reflexionar sobre isto, inicialmente a partir, digamos, de cal é o procedimento habitual, digamos, da comunicación tal como se entendía, digamos, en calquera investigación científica. Pensemos nun grupo de investigación que quere lanzar un proxecto de investigación, no que primeiro se pensa cal é ese proxecto, despois se busca o financiamento, se sorte se obtén de vías públicas ou por outro tipo de vías. Ese proxecto se desenvolve, se elabora un resultado, eses resultados se envían a alguna revista para ser publicados en forma de publicación, e unha vez feito isto, se inicia algún tipo de estrategia de difusión, ¿no? Porque isto é importante, é dicir, non estou falando de divulgación, senón, a veces, se fai unha estrategia de difusión deses resultados publicados nunha publicación científica. Entón, este máis ou menos é o esquema habitual, moitas veces se interrumpe na publicación científica e a veces, en algúns casos, se dá ese paso adicional que pode deberse moitas veces a relación persoal entre o científico e un xornalista dun medio de comunicación, ou que hai algún xornalista especializado que de repente ve unha publicación interesante un artículo interesante nunha publicación científica. Hai miles de factores que provocan, digamos, este tipo de cuestión. A pregunta é se podemos encaixar os procesos de comunicación en outras partes deste esquema de traballo. É dicir, se podemos incluir a comunicación dun proxecto científico en diferentes fases, en diferentes momentos, quizás con diferentes finalidades, como unha parte integral ou estructural de todo este esquema de traballo. Porque se se fai, é dicir, isto de repente, a palabra revolución está moi gastada e tampouco é necesario este plan, pero de repente cambian os esquemas de traballo deste tipo de procesos. Si, en un proxecto como o Roman Army, que tamén definiu José Costa antes, nos dábamos conta de que, de repente, a inculcar comunicación ou introducir comunicación dentro do esquema podía dar lugar a resultados moi interesantes que tivesen repercusións en cada unha destas fases de proxecto. E cando digo cada unha, digo exactamente en cada un destes puntos. É dicir, a pregunta é se en todas as partes se aplica o mesmo tipo de técnica e se aplica o mesmo tipo de sistema. E esa é a segunda idea. É dicir, se introducimos comunicación de que estamos falando en cada momento, que tipo de producto, que tipo de formato, que tipo de estrategia se debe aplicar en cada momento. Unha das primeiras ideas tamén que subxace en Roman Army e en outros proxectos é que efectivamente, digamos, non debe ser aplicado o mesmo tipo de comunicación, o mesmo tipo de, digamos, non se debe ser o mesmo tipo de produtos e nin siquiera o mesmo tipo de estrategia en todas as fases do proxecto comunicativo, digamos, dun proxecto científico. É dicir, debe haber unha estrategia que incentive en cada momento, digamos, fases diferentes. Nos partimos, basicamente, de tres ideas. A primeira é fundamental e ten que ver co primeiro que falábamos, de entender que a ciencia é un proceso, non é un resultado. Isto é algo que eu reitero moito, pero creo que é fundamental e é moi importante, porque a imaxe que se nos dá da ciencia nos medios de comunicación
é esencialmente resultadista. Eu sempre poño o mismo exemplo, dicir, estamos curando cáncer, o cancro sempre, non? Dicir, o cancro parece que se está curando sempre, hai unha investigación que vai curar o cancro. E non sabemos que a ciencia non funciona así, a ciencia funciona a partir de resultados parciais que van a veces contradicindo resultados anteriores, outras veces permiten avances, é dicir, a ciencia é un proceso máis complexo, máis fascinante e con máis vectores que únicamente un resultado final. E moitas veces, boa parte da frustración da relación entre científicos e xornalistas ou entre científicos e comunicadores se dá precisamente nas disonancias entre isto. É dicir, entre o que o científico estima como resultado da súa investigación e o que o xornalista estima como resultado da súa investigación. Entón, nos queremos invertir este proceso. É dicir, negar isto é asumir que a comunicación non se centra en producir un resultado e que ese resultado ten que ser necesariamente resumible nun titular, etc., etc., e que nin siquiera eso é positivo, nin xenera máis audiencia. De feito, estamos convencendo que non. Creemos que a premisa da comunicación é transmitir exactamente o contrario, que o interesante da comunicación é a metodoloxía e o proceso que leva a xenerar coñecemento. E que é precisamente nesta metodoloxía, neste proceso, onde podemos atopar os momentos máis satisfactorios dunha relación de comunicación entre científicos e unha audiencia. Non hai un punto final, senón que hai un camiño que pode ser percorrido. A segunda premisa é que se un proxecto científico se comunica, ou se Roman Army se comunica, está orientado, a comunicación está orientado a xenerar interacción con outros axentes non científicos. A veces tamén científicos, pero para os científicos hai canles establecidos. É dicir, a comunicación o que nos ten que xerar son oportunidades nun proxecto científico deste tipo. É dicir, posibilidades. En que se resumen as oportunidades? Estamos falando dun esquema moi amplio no que Costa antes avanzou algo. É dicir, crear unha estrutura de comunicación ao principio nos permite, por exemplo, crear un espacio de comunicación con moitísima xente que está en campo, que ve cousas en campo, que nos remite en campo e que nos permite falar, en certo modo, de algunhas premisas de investigación distribuída. É dicir, cando digo distribuída, digo que cando nos estamos sentando Roman Army, cando estamos explicando o noso proceso de traballo, estamos ensinando a outra xente tamén, en certo modo, ese esquema de traballo. É unha especie de educación pasiva sobre a metodoloxía arqueolóxica. Cando nos difundimos ese proceso de traballo, ensinamos a xente tamén a ver o territorio da mesma forma que estamos vendo nós. E isto xenera un ecosistema novo, no que recibimos moitísima interacción, recibimos moitísimos datos, e que, como poden ver, non afecta exactamente a esta parte de desenvolvemento, a esta parte de resultados, etc., etc. É dicir, esa interacción informal, dificilmente canalizable, con un público interesado, que de alguna forma nos sigue, nos permite chegar a ese tipo de axentes. Outros axentes importantes disto teñen que ver, por exemplo, co esquema de financiamento. Esperemos que nos pindeiros meses isto de alguna forma fructifique, pero traballar nun proxecto que está vivo, que está visible, que avanza, que é posible seguir, cambia totalmente a relación cos axentes financiadores deste tipo de proxectos pensado, por exemplo, por motores municipais, etc., etc. É dicir, por qué? Básicamente porque saben exactamente, desde o primeiro momento, cal é o esquema en que se move ese equipo de investigación. E a terceira premisa é que, cando falamos de comunicación, é un proceso que ten que producir productos. É dicir, a comunicación é abstracta, pero o resultado da comunicación son productos concretos que teñen un principio e un final. Sexa unha nota de prensa, sexa unha entrada de Facebook, ou sexan elementos moito máis complexos. Pero son productos comunicativos. E que, en relación ao que dixían previamente, é dicir, en como nos podemos chegar a outros axentes, eses productos nos facilitan chegar a públicos moi distintos. Así que, digamos, en Roman Army, máis ou menos, poderíamos definir un esquema de fases de traballo que nos están permitindo, de alguna forma, ver como podemos introducir a comunicación nesto e como, de alguna forma, podemos estar vendo ter un observatorio privilexiado, de alguna maneira, sobre a relación entre o público, os científicos, nun esquema aberto. O primeiro que no que traballamos foi na construcción de identidade corporativa. Este é un elemento que nos insistimos moito, é moi importante, de feito, e lle dimos moitas voltas. Unha identidade corporativa, de repente, permite crear un perfil alrededor dun grupo científico. É dicir, nos permite crear unha marca e unha serie de valores, nos permite manexar a ese grupo como unha entidade. No ese caso, a identidade corporativa nosa xira alrededor destos elementos. Este é o noso logotipo, foi bastante
Dimos unhas cuantas voltas, pero basicamente xogamos aquí con varios elementos, desde unha tipografía clásica hasta a presencia das portas en forma de clavícula, que moitas veces son determinantes a identificación de establecementos militares romanos, ou incluso a diversidade morfolóxica destes eventos, non? É dicir, nesta especie de baralla de naipes. A construción dun logo é un elemento que calquera entidade sabe que é determinante para marcar no futuro a visibilidade dese elemento. O segundo é a creación e a xestión dos repositorios de contido dese grupo. E aquí un elemento moi interesante, porque tamén como Costa antes avanzaba, é dicir, en este momento Internet se convertiu non só nunha vía de difusión, sino que de alguna forma canaliza o traballo e programa de alguna forma o esquema de traballo das persoas que están en él. É dicir, Internet de alguna forma programa o noso cerebro e a nosa forma de traballar e de producir. E de alguna forma orienta esa maneira. Entonces, un esquema de comunicación para nós pasa por primeiro por currarse moito, é dicir, traballarse moito inicialmente, cales van a ser repositorios de contido que van a albergar toda a información dese equipo, antes incluso de que haxa resultados. E mantelo. O terceiro é definir un fluxo de comunicación, é dicir, saber a quen queremos chegar en cada momento, cales son os límites do que imos chegar, por exemplo, é dicir, poñamos un caso, é dicir, por exemplo, o equipo ten localizado campamentos que non están difundidos aínda, porque son espacios vulnerables. Entonces quero dicir, un límite que se establece editorial na comunicación pasa, por exemplo, no noso caso, porque calquera achado, primeiro, se traballa, se investiga, se realiza unha publicación académica ou se presenta académicamente un congreso, se está moi seguro del e despois se presenta. E a veces pode ocurrir que non se presente ou se espere un pouco porque ese asamento poda sufrir algún tipo de vulnerabilidade e se espere a traballar con él. É un caso. Un objetivo que vai ser moi importante en Roman Army cando empezamos a ter, por exemplo, os primeiros 12 meses, é que vamos a construir un coñecemento adicional con respecto á actividade científica. Que, quizáis ainda non somos moi conscientes do que nos permiten as novas tecnoloxías en términos de entender o público. Hoxe en día temos unha serie de ferramentas tremendamente precisas para coñecer como o público, a audiencia ou a xente que accede aos nosos contidos manexa eses contidos. E ese elemento nos está permitindo aprender de alguna forma cal é a relación da xente coa ciencia e con seus fluxos. Neste momento temos uns 6 meses de datos bastante ricos e cando cumplamos os primeiros 12 meses vamos a dispoñer dun ciclo anual moi interesante que nos vai permitir ter unha visión moi precisa de como a audiencia de Roman Army, é dicir, a xente que traballa con nós, digamos, a xente que accede ao noso contido, se comporta en relación ao que nós producimos. A nosa experiencia procede de bastantes experiencias anteriores. De bastantes experiencias anteriores nas que empezamos a aplicar modelos parecidos que pouco a pouco fomos trasladando aquí. Este é un caso de Torre dos Mouros, un xacemento en Carnota, no que empezamos a traballar a idea de tempo real, por exemplo, e nos permitiu aprender moito sobre como comunicar. É dicir, en Carnota se traballaba con redes sociais, aínda non estaban tan extendidas como neste momento, e empezamos a darnos conta de que, por exemplo, a idea de comunicar, en este caso estábamos falando dunha investigación concreta, que era un xacemento concreto, comunicar en tempo real significaba traballar o tempo real dunha forma diferente. É dicir, necesitábamos construir tramas, empezamos a traballar con tramas que fixeran inteligible o proceso dun proceso de comunicación científica nunha excavación arqueolóxica. No que ocurre realmente moitas veces tantas cousas que é moi complicado canalizalas para o público. Entón, empezamos a traballar, por exemplo, nunha idea de facer unha especie de diferido, esperábamos 24-48 horas, ahora, hasta antes de contar as cousas, para poder insertarlas precisamente nesas tramas, nesa idea desas historias que a xente podía seguir en continuidade con respecto á historia. Por qué? Porque se non quedábamos directamente abafados pola actualidade diaria e a xente, e non éramos capaces de comunicar directamente a xente. Isto foi moi importante para nós, cando nos dimos conta de que, de alguna forma, podíamos equiparar o método científico á estrutura de tramas clásicas que se utilizan, por exemplo, na linguaxe audiovisual. Principio, nudo, desenlace. É dicir, e con plots, con guións intermedios. Eso podíamos equiparar moito o proceso, por exemplo, no que traballan os arqueólogos con ese tipo de esquema. E outra cousa que aprendimos, que aplicamos aquí, é que os formatos e as redes levan a públicos diferentes. E voulle expoñer elementos clave, e que non tiñamos que ter demasiados límites en este sentido. Este era un exemplo, é dicir, as primeras hipóteses interpretativas
por exemplo, sobre esa excavación do Torre dos Mouros, deron lugar a un cómic. Se explicaron en cómic. E o cómic nos permitiu chegar, por exemplo, pensábamos o cómic estaba orientado ao público juvenil, pero no caso de Carnota, nos dimos conta de que o cómic tamén chegábamos, pois soubemos posteriormente, tamén chegábamos a moitísimo público dunha franxidade moito máis amplia. Que ao mellor non accedería a outro tipo de contido. Outro exemplo, por exemplo, este é un proxecto con Surxa allá nas Croas de Miñóns, nos dábamos conta de que producíamos vídeo, por exemplo, empezamos a traballar a producir vídeo diario a través da alrededor da intervención, e nos dábamos conta de que o vídeo funcionaba, non obtiña grandes resultados de audiencia, pero de repente nos dimos conta que ese non era relevante que tuviera grandes resultados de audiencia, porque nos permitía chegar á terceira idade, o vídeo de internet. Por que? Era algo inesperado que solo se aprende a partir de un traballo de directo nun proxecto científico. Por que? Pois porque, no caso, por exemplo, un castro, un espacio de difícil acceso para unha persona de terceira idade, e entón, de repente, o vídeo permitía establecer un diálogo entre a xente nova, que sí coñecía o lugar, e podían, de alguna forma, acceder virtualmente ao que se estaba facendo no castro. Entón, en términos cuantitativos da audiencia, este vídeo, mellor, non pasaba de 150 visitas, pero que 70 visitas eran da comunidade de vellos da aldea do lado, que accedían con seus netos, establecendo unha nova rede de interacción entre públicos e os arqueólogos e os científicos. Entón, como digo, o que nos damos conta nos é que formatos diferentes nos permiten levar a públicos diferentes e que as cifras absolutas, nas que a veces a xente se confunde moito, pensa que as cifras absolutas non son tan importantes como as cifras cualitativas de a que se chega, con que público, en que lugar. O primeira experiencia que fixemos en Roman Army iba un pouco neste sentido. O que ven aquí é un vídeo de YouTube, pero non un vídeo de YouTube no sentido convencional. Utilizamos diferentes elementos. E realmente foi, podemos dicir que de alguna forma nos animamos a facer unha estrategia comunicativa en Roman Army a partir deste vídeo, que para que un vídeo en inglés sobre campamentos romanos do noroeste ten bastante bo éxito. Era un vídeo aparentemente convencional, pero apostando polo multilingüismo, tiñamos un montón de vídeos debaixo, un montón de, creo que está en 4 linguas, se non me equivoco, pero despois empezábamos a ensayar que a idea de que realmente hoxendía podemos chegar a un público moito máis amplio e ofrecerlle cousas dunha forma diferente. Un caso era este, é dicir, este foi un vídeo producido para un congreso científico académico, pero no que nos dimos conta de que podíamos producir este vídeo a nivel destinado a un público académico, pero chegar a máis xente, por un lado, a través da traducción multilingüe no mesmo visor, que eso nos interesa moito, pero despois, a partir de algo bastante interesante, que era aplicar comportamentos interactivos no vídeo. Este é un caso, vamos a ver. Aquí se describe ese cemento, aquí se poden ver a interpretación do cemento, etcétera, e o vídeo interactivo nos conectaba con ficheiros camiseta que permitían abrir en Google Earth o espacio mismo no que estaba vendose podía levar o usuario directamente ao lugar do que se estaba falando. No momento no que se pinchaba no KMZ, o vídeo para automáticamente e te conduce a outro lugar no que o usuario pode explorar directamente ese espacio. Un público, quizás un público académico non precisa deste tipo de ferramentas, pero facer este tipo de cousas nos permitía conectar con audiencia nova reaproveitando con pouco esforzo o contido destinado a ese público académico. Entonces, formatos permiten chegar a públicos. Un segundo aspecto, neste sentido, foi a web, que facemos evolucionar bastante. Esta é a segunda, digamos, versión da web, e a nosa idea, xa estamos realmente pensando na terceira ou na cuarta versión, moi orientada, un pouco exactamente o mesmo. É dicir, os criterios de Roman Army é que as publicacións académicas están en academia.edu. E o que aquí facemos é comunicación para un espectro máis amplio de xente. É certo que utilizan, digamos, tamén, por suposto, profesionais do ámbito da arqueoloxía e da historia, pero dividimos o esquema de traballo. É dicir, se as publicacións se van para academia.edu, que é onde está o maior núcleo de profesionais a nivel científico, que é o que temos que contar aquí. Entón, pouco a pouco estamos diversificando e non falamos só nos nosos proxectos, sino que a veces introducimos contidos que van nese ámbito temático. Por exemplo, falamos das novelas de romanos.
non? E a súa relación coa historia, coa realidade. Por certo, un dos contidos con máis éxito. O Facebook, o que lle damos de comer con bastante frecuencia, que nos permite perfilar un poquinho cal é a audiencia en este momento, non? Como podemos ver, este é un esquema que nos está falando moitísimo de como se consume información en este momento científica en Facebook. É dicir, o que ven ali son golpes moi derivados da publicación. E isto é unha reflexión que nos leva a como, de alguna forma, vai ser o impacto da comunicación científica nos vindeiros anos. Como ven, é unha especie de cordillera con grandes picos e con grandes vacíos intermedios. Isto é o que vai a ocurrir coa comunicación científica nos vindeiros anos. Cada vez o consumo de información é máis corta e a fidelización do usuario menor. Depende especificamente do contido. Así que se ti non formas unha comunidade grande ao longo do tempo, o impacto dunha publicación única vai ser tremendamente reducido. Porque non vas a ter unha comunidade a que poder leválo. Necesitas alimentar e facer medrar unha comunidade ao redor do teu proxecto científico durante moito tempo para conseguir que teña impacto. Imagínase que todo isto, e dice, cada unha destas cousas se corresponde, depende, pero a maior parte delas se corresponde a unha nova publicación de algún membro do grupo, de algún congreso, etc. Si esta persoa fixera de forma individual, o seu impacto sería tremendamente reducido e moito menor. É dicir, non podemos construir unha comunidade científica únicamente para un resultado. Hai que construíra para un espacio moito máis grande, porque os consumos van a estar mediados por isto. Esta é unha cosa bastante curiosa que nos fala sobre o consumo deste tipo de información arqueolóxica. Estou convencido, por exemplo, que se isto fose de outro tipo de contido, quizás sería diferente. Como poden ver, temos unha cantidad de machotes bastante importante dentro da audiencia e está moi orientada a nivel de xénero e, por suposto, está moi orientada a nivel de segmentos de idade. O cal é un problema xeral de todo o que ten que ver con cultura. É dicir, este gap, esta fractura que poden ver aquí entre a xente de 18 a 24 anos, é dicir, universitarios, xente que chega a estos 24 anos, e o posterior é absolutamente similar en calquera proxecto cultural que coñece moitos. É dicir, hai unha fractura brutal. Nos aínda non fomos capaces de superala. E se eu digo francamente, a verdade é que non teño nin idea de como facelo. Pero isto se repite aquí, pero que se repite fora da arqueoloxía. É dicir, cultura galega non é exactamente así, ten máis público, pero tamén se aprecia claramente a fractura, pero é que calquer proxecto que conozo ten esta fractura. É dicir, e isto nos fala un pouquinho de en este momento onde estamos e nos fai reflexionar de a onde deberíamos chegar e que o que non facemos ben ou que o que non conseguimos hasta onde temos que chegar. Pero estas preguntas son importantes porque nos desvelan cal é o público que chegamos. E nos teñen que facer preguntas sobre cal é como nos temos que comportar con ese público. Cal é o futuro en Roman Army? Nos vindeiros, vamos a seguir combinando microcontidos, pero cada vez nos preocupa máis, e espero que podamos facelo nos vindeiros meses, empezar a incardinar o desenvolvemento de investigación con unha producción de contidos moito máis amplia. É dicir, a prospección debería ser, ou por menos, determinados traballos arqueolóxicos deberíamos tomalos en perspectiva como esquemas nos que pudiéramos producir relatos moito máis amplios alrededor da investigación. É dicir, poder sincronizar e combinar moito máis o que productos moito máis complexos. E avanzar, de alguna forma, reflexionar en como contamos este tipo de elementos. Quería poñerles un momentinho, un minuto e medio de un documental da BBC que vai exactamente sobre o noso ámbito de traballo. A mí me fixo pensar moito, non teño un xuízo totalmente definido sobre él, pero me fixo pensar moito sobre a forma na que a veces se comunica o mundo romano e a forma na que se pode orientar. Vamos a poñer un minuto e medio, nada máis. Non sei se teño audio. AD, the most powerful army in the world arrived here. A land of strange tribes and savage beasts. A place called Caledonia.
they would have terrorized the locals. They believed that they had a divine right to rule. The mighty Roman legions had conquered all before them by warfare, repression, bribery, genocide. But when they got to here, they stuttered to a halt. For over 300 years, the tribes of northern Britain proved the most frustrating and formidable of adversaries. I'm Dr. Fraser Hunter. I'm an archaeologist. I've spent 20 years uncovering our earliest histories. The Roman invasion fascinates me. How a voracious superpower took on the tribes of Iron Age Scotland. Y esto aquí vemos que me interesa. This was a battle of empire against insurgency. A battle of control, of division, of conquest. Tales from the Age of Empire. The story of Rome's final frontier. Cuando vi en este documental por primera vez, un documental de la BBC, quizás me pasó lo mismo que les pasó a ustedes. Me quedé muy sorprendido con el lenguaje y con los términos que utilizaban. Aquí nunca había empregados para la misma situación. Genocidio, traición, de repente apareció Afganistán. Después, si ven un documental que yo recomiendo entero, se fala sobre las guerras, la relación entre las guerras asimétricas, entre diferentes tecnologías, que ocurre cuando hay un gran poder, poderes pequeños locales. Se eleva un mundo actual, se soga con él. Esa cuestión sobre la lenguaje que utilizamos, y la narrativa que utilizamos para contarla, quizás es uno de los aspectos más perturbadores para mí. Es decir, hasta dónde se puede llegar y qué se puede contar. Y creo que un foco de debate incluso dentro del propio grupo y un aspecto muy interesante que explorar. Es decir, hasta qué punto las palabras nos aproximan y nos separan ese conflicto y cómo podemos descubrir, trabajar con él. Ese para mí va a ser uno de los grandes retos en el futuro. Conecta con lo que decía Costa al final, do otro, cómo se vive el otro y cómo se describe un conflicto. Y simplemente dar las gracias y espero que podamos continuar hablando de esto en el debate, ainda que no esté. Muchísimas gracias. Boa tarde. O primeiro que quero dicir é disculparme, eu non son galego, eu non falo galego, esta non é a miña lingua, mas vivo nun concello bilingüe de Asturias que fala a mitad occidental galego, a mitad oriental asturiana. Eu son da zona de fala asturiana. Non é unha lingua allea, mas seguramente vou falar, meter moitas patadas á lingua. Disculpade. Seguramente falarei galego oriental con misturas do galego estándar e o asturiano. nos que isto enlaza un pouco con esta charla, enlaza con co que dixo, co que falou José primeiro, ¿no? Nos queríamos contar un pouco unha historiografía do traballo propio vivido en Asturias, as nosas experiencias da parte asturiana do proxecto. Queremos contar desde como empezamos os estudiantes de Oviedo, a propia experiencia, os propios erros que cometimos, como fomos aprendendo dos pasos, ¿no? Dando pasos e con fallos e con acertos, creando unha metodoloxía a partir desa experiencia. O primeiro campamento que apareceu en Asturias, o primeiro foi o Monte Curriechos, pero o primeiro que topamos nos foi Moyapán, e foi un pouco a casualidade, ¿no? Estaba eu mirando o SIGPA, que coñeceredes a maioría,
mirando a zona mineira de Allande, vin un rectángulo. Non sabía moito de campamentos, mas bueno, vira algunha cousa e bueno, eso sonábame que podía ser algo, ¿no? Algo romano que vira, ¿no? Aunque solo fuera por Asteris Obelis, aqueles campamentos de madera rectangulares. Fale con David, outro compañero que non pode estar hoxe. Bueno, el non creía moito tampouco eso de un campamento na Allande, que va a ver. Pero fomos a velo e non, como escollín esta foto porque vese o jalón, non sei como se dice jalón en galego, xalón, posto de calquera maneira para a foto, non sabíamos moito ben que faer para documentar este tipo de xacementos, pero, bueno, fomos avanzando, empezamos a ponernos un pouco al día de que como estaba a situación dos estudos de campamentos, sobre todo en Cantabria, que era un pouco a nosa referencia nese momento, estudios de Eduardo Peralta. Vimos que bueno, cumplía, que parecía que cumplía, notificamos a Consellería de Cultura de Asturias, ocurriósenos pues, que podíamos faer isto, ¿no? Unha sección dos taludes, dos noiros do campamento, ver como... Non sabíamos moi ben que faer, a verdad. Pedimos un permiso de prospección tamén con detectores de metales que non nos permitiron nese momento, porque bueno, non estaba regulado tampouco moito ben como tían que facerse este tipo de prospecciones. Fixemos unha microtopografía que resultou ben, que vimos, bueno, como se pode ver aí, a clavícula, ¿no? Estos accesos típicos que non víamos no terreno. Bueno, fomos vendo e fomos equivocándonos tamén, coincidiu coas obras de un parque eólico, bueno, digamos que unha situación un pouco conflictiva, ¿no? Todo o que rodeou a estes primeiros estudios, ¿no? A nosa ignorancia combinada cos intereses económicos dúa empresa nesa serra de Carondio, que bueno, que non estaban interesados, evidentemente, na aparición de novos xacementos. Preguntamos a xente, aos veciños, a ver que sabían deste sito, non, bueno, as lendas, ¿no? Que a veces poden conter pues, información de restos, ¿no? de restos materiais da zona. E, bueno, a casualidade que a parte negativa do parque eólico das obras é que implicou a excavación. Unha excavación que deu un resultado positivo e que, bueno, empezou a animarnos a seguir tamén un pouco con estos traballos, ¿no? E, ademais, esa excavación coincidiu con que, tamén por casualidade, aparecía outros campamentos, encontrábamos outros campamentos por ese momento, tamén polo occidente de Asturias, bueno, polo occidente de Asturias, no vértice, concretamente, entre Asturias, Galicia e León, ¿no? Entre Ibia, Sancares e Navia de Suarna. E aparecían dous campamentos novos, teníamos a dúda, un pouco raro que en tan pouco tempo apareceran, por casualidade, tantos campamentos, nos que non sabíamos nada desto e que pensábamos, ou sempre sentiríamos dicir que, bueno, que non había, ¿no? Non, o sea, que non era algo novo. Pero al ver esa excavación, que a primeira experiencia diera bon resultado, que Mollapán, certamente, era un campamento, pues bueno, animónos tamén a seguir con esto e a seguir publicando estos xacementos novos. Encontramos este tamén por fotografía aérea, esto dentro dun traballo que tiña que facer eu pa universidade. Bueno, aquí íbamos con un pouco máis de seguridade, ¿no? A prospección. Esta foto, a vosa dereita, tamén
é moi ilustrativa, no, de, das dificultades de prospectar nestas, nestas zonas de montaña. As xestas, os piornos, bueno, vemos aí a Valentín, parece un quinqui que perdido polo monte, pero non, é un prospector, un compañeiro que non podo, non pudo venir hoxe. Bueno, pois vemos que bueno, que eso, certas experiencias iban dando resultado e fomos poniéndolas en práctica e bueno, repitiéndolas, ¿no? Nesa prospección, además, vimos outro xacemento, outro recinto. Este non no, no vimos por foto aérea, sino pisando o terreo. Vímoslo durante a prospección. Este xa estaba catalogado no inventario arqueolóxico de Navia de Suarna, pero estaba catalogado sen, como indeterminado, ¿no? Non se sabía que era, como que había lendas dos romanos, había un recinto, mas os arqueólogos, pues, bueno, non superon nese momento recoñecer a naturaleza do xacemento, porque tampouco había referentes en Galicia para comparar. Bueno, tamén isto que nos chocou nese momento, tamén que houbera dous campamentos xuntos, pues, empezamos a aplicar outros métodos, ¿no? Outras técnicas. Neste caso, análisis de visibilidade, análisis con sistemas de información xeográfica que despós Joao pues, entrará un pouco máis en nos detalles. E vimos que neste caso podía explicarnos, ¿no?, o análisis de visibilidade, porque había dos campamentos tan cerca, unha outra, Recacha, Grande das Xarras, pero unha posición un pouco extraña, ¿no? No había intervisibilidade entre eles, pero, curiosamente, a Recacha, realmente, bueno, un castelo, ¿no?, un campamento moi pequeno, de 7.000 metros cuadrados, creo, pois cubría un punto cego da Grande das Xarras, ¿no?, que podría ser ese campamento principal. E outra vez máis, xa é difícil de explicar como se poden encontrar catro campamentos por casualidade, pero pasou, ¿no? O cuarto campamento este en León, unha zona chana del páramo, da comarca del páramo, na zona entre León e Estorga. Pois vimos tamén esa forma rectangular casi perfecta de a forma de naipe, ¿no?, que describí antes José. Pero aquí vimos tamén que según a fotografía que escolléramos podía verse ou non. Vemos que a dereita podense recoñecer as liñas desas defensas del campamento, pero na esquerda non se ven foto do mesmo sitio de outro año, 10 anos máis alantre, mas non se recoñece nada, nin siquera a guaza. E, según a edición de fotos, poden verse partes, ¿no?, pero, bueno, cambia cada foto. Eso tamén enseñounos que había que revisar todas as edicións de fotos de que houbera disponibles de cada zona, porque podían dar resultados diferentes, ¿no? Depende moito, primeiro, a edición o ano, porque cambia a paisaxe, mas tamén a época del ano, porque cambia, pois iso, aquí vemos que a dereita está máis seca os cereales, maíz, neste caso, e iso fai que nos foxos acumule máis auga e manteña o color verde o maíz máis verde durante máis tempo. En cambio, onde está todo verde, pues non se recoñecen esas diferencias. Entón, bueno, a partir de todas estas experiencias, un pouco de casualidades, de ir probando, máis decidimos crear un método, ¿no?, algo un pouco, ir organizando un pouco que funciona, que non funciona, que de todo isto que vale e que non, ¿no? E entón, bueno, tamén a experiencia de ver
en que sitios suelen aparecer estos campamentos, como se organizan polo territorio, que rutas son as que usa o exército romano. Permitiu-nos tamén seleccionar as zonas con máis potencial. E sobre esas zonas, establecer un protocolo, ¿no? Una serie de técnicas, de recursos que íbamos a utilizar en todas para ver que se aparecía algo, básicamente. Entonces, bueno, vemos ahí lo que fui comentando de fotografía aérea, prospección de campo, que, bueno, prospección de campo es siempre, digamos, el último punto, ¿no?, para comprobar, necesario. Tamén a consulta de obras de eruitos locales e estudiosos antigos que non dio moito resultado. Sabemos que en algúns casos coñécense referencias a campamentos que se están reinterpretando agora, ¿no? que pensábamos que eran castros e xa os eruditos e estudiosos do século XIX sabían que, bueno, recoñecían restos e materiais que hoxe perdimos de armamento romano ou outros materiais, ¿no? A tradición oral e a toponimia, no caso da Granada de Xarras e a Recacha, veremos que a xente recoñecía que había os restos antigos que eles interpretaban como romanos, pero evidentemente esta interpretación non podemos seguila al pé da letra, pero si nos está dicindo que hai algo que é antigo, ¿no? que a xente ve, que coñece, que sabe que estaba aí desde sempre, ¿no? Desde as xeracións anteriores que sentiran falar aos avós e aos antigos de casa. E tamén o análisis territorial con sistemas de información xeográfica, xa vemos que tamén dera resultados para o análisis de certas cuestións que non... Bueno, que como cálculo que veremos de por isocronas para predecir un pouco como en que posiciones poden estar os campamentos, en que zonas ten máis potencial. E como decía, ao principio empezamos pola foto aérea, a nosa ferramenta máis productiva, ou foi a nosa ferramenta máis productiva, porque as plantas dos campamentos suelen ser as características máis definitorias desto, ¿no? destos xacementos. Esas formas de naipe perfectas que vemos que cada vez en proporción son as menos. Pero, en cualquier caso, aunque sean os campamentos máis irregulares que van apareciendo agora, tenden todos a mantener as liñas rectas, as esquinas curvas, e, polo tanto, e esas clavículas que vemos, os accesos con forma de clavícula, e, por tanto, son as características... as visualizacións máis definitorias, ¿no?, destos campamentos, o que pode señalarnos mellor a presencia dun campamento. E, bueno, como un exemplo destas serras que decía, destas zonas con máis potencial, que buscamos, ¿no? Serras que sepamos que son rutas históricas, con uso, bueno, antigo. Vemos á dereita un mapa con mámoas ao largo de unha serra que atraviesa a zona do Eo Navia, ¿no?, do extremo occidental de Asturias. A esquerda, un mapa de, bueno, Domingo Fontán, que seguramente coñeceredes todos en mapa clásico de Galicia, que tamén agarra parte do occidente de Asturias. E tamén debuxa esa ruta, un camiño antigo que por esa mesma serra, pero con ventas, que marca como unha ruta importante, ¿no?, para a zona. Entón, este tipo de rutas son as que escollemos para buscar xacementos, ¿no?, sobre todo cando vemos que siguen os cimbros e que son tamén válidas para o tipo de avance que busca o exército romano, ¿no? Un avance que por estos territorios faise mellor polos cumes, ¿no?, das serras, polas chairas grandes e extensas que contrastan cos fondos dos vales, que son moi cerrados e non permiten
un avance cómodo e moito menos seguro en un momento de hostil, ¿no? Bueno, quería, xa que estamos con esta foto, está señalado aí un posible campamento, isto é a zona de Cangas de Narcea, en Asturias, e un posible campamento nesa posición, ¿no? O típico esquema de serra que servirá para avanzar polo territorio occidental de Asturias e que, igual que en Lugo, pues, repítense as mismas características ou zonas montañosas de León, do occidente de León e de Ourense. E esa mesma ruta que vimos antes, pues, díonos unos bons resultados, ¿no? Vemos que a lo largo da serra aparecen, pues, tres campamentos, además bastante ben conservados, dous deles, outro peor, pero bueno, que se vía moi ben na foto aérea, que era o recurso máis o recurso que tíamos, ¿no? Este el Chao de Carrubeiro, un exemplo clásico, conservamos unha clavícula, nesta foto non se ve moito ben, pero bueno, aí habría, bueno, en outras fotos vese ben a clavícula nesa posición. A Pedra Dereta, que é un pouco máis estrano. Cildadella, que se chegou a liña que realmente non sabemos a que responde, non sabemos se pode ser de sincrónica con estes campamentos ou é posterior, ¿no? En consonancia con outras liñas que encontramos cortando serras e rutas de avance a Asturias, que, bueno, son de época ya, tardo antigo, alto medieval. E, para acabar, bueno, el Pico Louteiro, que é outro campamento, este peor conservado, que tamén vimos esta liña que non se encaixaba con outras estructuras posibles, ¿no?, da zona, estructuras agrarias ou ganaderas. Conservábase pouco, pero apuntaba a que podía ser algo disto, ¿no? E aquí, pues, tiramos da foto histórica, ¿no? Como comentaba antes, hai que usar todas as edicións de fotos, hai que mirar todas as edicións posibles, porque aquí, bien, non sei se ven, vese un pouco mal, pero nesta foto dos anos 80 podemos comprobar que esas liñas continuaban e que tendían a cerrar, pues, en forma de naipe esta posición. Vemos á esquerda os taludes, a parte conservada dos taludes. E tamén aquí a tradición oral, pues, deu un bon resultado, ¿no? Este Germán Prieto de un lugar próximo ao campamento del Pico Louteiro. E ele recordaba que había dous recintos. Comprobando a foto histórica, comprobando o líder, pues, certamente apareceu un castelo, un pequeno, no interior, no centro do campamento maior. E enlazando con isto, coa tradición oral, pues, decidimos tamén que era un recurso que tíamos que explorar máis, que sistematizar e que tratar, pues, como se pode tratar cualquier recurso, cualquier técnica, ¿no?, científica, ¿no? Digamos que normalmente os arqueólogos tratan a tradición oral e a toponía como algo periférico, algo que, bueno, anecdótico, como, bueno, hai os paisanos por aí que dicen que isto foi dos mouros, pero non lle dan máis importancia, ¿no? Nos quisimos poner sobre o mapa todos os casos de lendas de batallas que coñecíamos en Asturias, ¿no? Que explorando os compilatorios de tradicional e as lendas que recollían os eruditos locales. E, curiosamente, coincide con zonas que con moito potencial e moitas delas con restos de campamentos e restos de muros como os que comentaba antes, ¿no?, tardo antiguos ou alto medievales. Entón, pensamos que, bueno, podemos facer un exercicio contrario, ¿no? A partir destas lendas, igual podemos conectar e encontrar sitios novos que podan, ou zonas potenciales novas que non teníamos en cuenta antes. E a tradición oral, pues, dio-nos ciertamente bons resultados, como vemos en este caso, ¿no?, el Mouro.
A este campamento chegamos por unha lenda que hai na zona de unha batalla antigua, ¿no? Decía, os cristianos contra os mouros. E además, al ir a buscar esa zona, vimos un topónimo al mouro que, bueno, suele coincidir con zonas, ¿no? con restos arqueolóxicos moitas veces, non sempre, pero conocemos algúns casos. E, bueno, apareceron esas liñas de esta tendentes al recuadro, ¿no? Al naipe, que acabamos con, bueno, hai un año así, pues estuvieron prospectando outro equipo e está dando buenos resultados, ¿no? De material romano, material militar romano de metalistería, básicamente, ¿no? Que lo que aparece en estos casos. Y al prospectar esta zona, pues bueno, también vimos que hay otro recinto, el que vemos a la derecha, que Balbona, recinto un poco más extraño, pero bueno, poño ahí. Y esto, pues, es un caso de Xa de León, ¿no? Pasando a otras serras, buscando también por fotografía aérea, pues, esta posible línea nueva entre León, entre Obierzo y Galicia, pues, también está dando buenos resultados. Y vemos como en este caso, apertura de un pastizal en la parte de arriba de la foto, permitió ver, reconocer estas UA doble línea que está marcando os noiros o noiro de este campamento. Y os erros do método, pues aquí tenemos falsos amigos con a foto aérea, ¿no? En el caso de Google Earth de la derecha, pues un campamento, pensamos que podía ser un campamento en una Fonsagrada, que bueno, resultó ser simplemente, pues posiblemente sean las marcas de un desbroce que coincidió que fue el año anterior y quedó unas líneas ahí que realmente no existen, no hay una topografía, una diferencia topográfica, no hay relieves, no terreo diferentes, bueno, son la vegetación. Y na esquerda un caso de, bueno, una fortificación carlista en el País Vasco que, bueno, puede dar también equivocación, ¿no? Puede confundir al investigador. Como contaba antes, también, pues dentro de los análisis con sistemas de información geográfica, ¿qué podemos hacer, ¿no? ¿Cómo podemos predecir posibles zonas con más potencial? Ponemos no caso da dereita, lo que eu creo que o exemplo máis productivo, ¿no? Máis, con mellor resultado dos que fixemos, que calcular. Fixemos un cálculo de cuánto podía ser unha xornada de avance do exército romano e, a partir de aí, usar esa, aplicarla a un campamento que coñecemos, ¿no? Eso marca a área hipotética a la que puede llegar un avance desde ese campamento en una jornada de avance. Y curiosamente, pues coincide bastante bien que a área desde la pedra derecha llega al siguiente campamento que conocemos, que es el Pico Louteiro. A área del Pico Louteiro continúa al siguiente campamento que conocemos, que es a Pena Parda. Y a área de Pena Parda llega a Fonsagrada, a Vila Fonsagrada. Esto podría explicarnos podemos jugar con la hipótesis de que si no conocemos otro campamento marcando esa línea, puede ser porque coincida no pico donde hoy está Fonsagrada, ¿no? Está, bueno, destruiríanlo con la construcción de la vila. A técnica máis nova que aplicamos foi o LIDAR, que dio-nos un salto, ¿no? para a nosa investigación. A fotografía aérea nas áreas que estábamos nos buscando, pues, empezaba a estar un pouco limitada, ¿no? Empezaba a dar poucos resultados. Parecía que estaba agotada esta vía. Pero a aplicación do LIDAR permítenos ver outros xacementos que non se ven na fotografía aérea, ¿no? Unha xeración nova que pongo aí que resulta invisible a foto aérea porque a conservación das estruturas é moito menor.
Tenemos aquí dous casos na mesa, que notificamos hai pouco, outro na Fonsagrada, e outros dous na IAN. Se tratase de xacementos que conservan, pues, bueno, como se ve aí, ou como non se ve aquí, mellor dicho, pues, incluso sobre o terreo non se recoñecen. ¿No? Pero o LIDAR permite, pues, permite ver esas liñas que no terreo pues, destacan a veces 30 centímetros. ¿No? Este relieve tan pequeno basta que este un pouco eleva un pouco alta para que non se recoñeza al caminar pola zona. E tamén, bueno, esta situación pues, creounos a necesidade de buscar maneras de prospectar sobre o terreo que permitiran ver, documentar ben estos restos. ¿No? Como vemos unha foto normal, un día normal, pues non se ven, pero xugando un pouco coa meteoroloxía, pues podemos chegar a visibilizar ou visualizar mellor certas estructuras que en situacións normais non se recoñecen. Este é un caso en Tesomío de Teverga, el xogo la bola, que gracias á conservación da neve nos foxos, pues, pode verse durante o deshielo. E este é o caso que víamos antes, que era un prao, ¿no? Que non se recoñecían as estruturas, pero con neve ainda se poden recoñecer un pouco máis a clavícula, ¿no? Hai unha acumulación maior de neve nesa zona e un pouco tamén certos resaltes que están marcando os noiros do campamento. As conclusións disto, pois, é que o uso conxunto de técnicas e estas técnicas, además, que chamamos aí al principio low cost, ¿no? Que son técnicas que, pues, moitas accesibles para todo o mundo. Estamos falando, pues, de fotografía aérea que está disponible en rede, en visores como Google Earth, como SIGPAC ou outros que hai, el SITGA, permiten, pues, son útiles para reconocer os xacementos. ¿No? Isto supón, además, que unha democratización da investigación, ¿no? El poder contar con recursos que son gratuitos, que son accesibles para todo o mundo, pois permiten que acceda máis xente a eles, ¿no? E que máis xente poda participar destas investigacións sin necesidade de contar con investimentos especialmente grandes, ¿no? Tamén é verdad que nós non renunciamos a posibilidade de contar con certos certos recursos que si poden ser máis costosos, pero, bueno, sempre dentro das posibilidades, ¿no? Si se presenta posibilidade, pues sempre hai certos recursos que poden dar mellores resultados, pero si non, bueno, podemos avanzar con isto. E tamén que tratase unha metodoloxía que fuimos creando por acumulación e que aínda pode seguir incrementando co tempo. E os resultados, pues, vemos que son bastante positivos. ¿No? Os puntos amarelos son os campamentos e os xacementos localizados con a aplicación destes métodos que fuimos a base de prueba-error, bueno, aplicando a toda, especialmente en Asturias, parte de León e agora por Galicia. E, bueno, vese que son máis de 20 campamentos onde hai anos non se coñecía nada. ¿No? Moitos dos puntos encarnaos tamén son novos, aunque non os descubrimos nós, pero tamén son descubertos nestos últimos anos. Bueno, grazas. Perdoade a miña lingua.
Muito boa tarde a todos. Eu, no meu caso, vou falar em português, permitam-me. Espero que me consigam entender. Não domino o galego, por isso prefiro falar português e espero que me consigam compreender. Tentarei ajustar-me o máximo possível ao tempo, até para deixar algum espaço depois para debate, e também que já levamos aqui algum tempo para não estar a saturar demasiado. Cabe-me também, em primeiro lugar, antes de começar a apresentação, agradecer a oportunidade ao Conselho da Cultura Galega pela oportunidade que nos foi dada de expor aqui o nosso trabalho e divulgar também o nosso trabalho, a nossa investigação e o nosso projeto. No meu caso, muitas das coisas que eu já que eu vou dizer na minha apresentação já foram de alguma forma avançadas pelos meus colegas. A minha apresentação vai estar, digamos, dividida em duas grandes partes. Por um lado, uma parte podemos denominar como mais metodológica, onde vou apresentar de forma sumária, digamos, as principais técnicas, sobretudo ao nível da teledetecção que nós temos vindo a usar para a identificação, o estudo e análise deste tipo de assentamentos. E depois, por outro lado, no final apresentarei apenas alguns resultados do nosso trabalho. O marco geográfico, que também já foi, desde o início, perfeitamente limitado pelo colega José Costa, não é? Noroeste da Península Ibérica, aqui a divisão administrativa em época romana. Por outro lado, os pontos a vermelha, digamos, são os sítios que temos identificado, sítios, assentamentos militares romanos que temos identificados até ao presente momento, mas todo, digamos, o Noroeste também, digamos, não é uma paisagem em si homogénea, é uma paisagem bastante heterogénea, com diferentes tipos de terrenos, coberturas vegetais, etc. E isso também é importante quando trabalhamos com este tipo de tecnologias, como vamos ver. Porque em função do tipo de terreno, uma determinada tecnologia pode-nos, digamos, permitir ver um determinado elemento antrópico que outra técnica, se calhar, já não nos permite. Então, também é importante ter em consideração, digamos, esta, apesar de ser um contexto noroeste peninsular, digamos, alberga em si também, digamos, uma paisagem bastante, bastante heterogénea. Então, como vos fui adiantando, a minha apresentação vai estar dividida nestas duas grandes partes. Vou começar pela primeira, que é a parte mais do remote sensing, da parte da detecção remota, que é o que nós temos vindo, sobretudo, a aplicar. Então, vou-vos, de forma aqui bastante sumária, digamos, falar de algumas das técnicas que temos vindo a utilizar para a identificação destes sítios. Em primeiro lugar, a fotografia aérea histórica, que já é utilizada em arqueologia já há uma série, há décadas, não é? Desde o mais conhecido como o voo americano, que temos por um lado a série A e a série B, mas a mais conhecida seria a série B dos anos 50, que vem ali do lado esquerdo, no caso para a identificação do sítio de Valmeda, até outros voos mais recentes, década 80, no caso do que vem aqui à direita. Mas desde logo a fotografia aérea histórica é um recurso que utilizamos com bastante frequência, justamente por esta vertente diacrónica que nos permite, quase desde a década 30, 40, até hoje em dia, digamos, ver como é que um assentamento, a sua estrutura pode ter evoluído. Também a fotografia aérea recente, quando digo recente, mais da década, digamos, dos anos 2000 para cá, e a própria também fotografia de satélite, já falamos aqui no Google Earth, na vantagem que tem podermos ter acesso bastante facilitado a séries temporais de fotografia de satélite, e por outro lado também a fotografias aéreas, não é? Ortofotos, não é? Fotografias aéreas ortorretificadas, corrigidas geometricamente, que nos permitem também um abanico temporal. E entre a fotografia histórica e esta mais recente, temos, como dizia, aqui um abanico temporal praticamente desde a década 30, 40, século 20 até hoje. Então isto é-nos de bastante utilidade. O colega André já foi, digamos, quase a primeira técnica que foi utilizada para a identificação destes sítios com bastante sucesso. Mas, por outro lado, temos também vindo a aplicar e a utilizar uma outra tecnologia, que é a tecnologia LIDAR,
que é, no fundo, basicamente é um varrimento laser aéreo, de forma bastante simplificada, que o que nos permite obter, basicamente, vem aqui mais do lado esquerdo, basicamente é uma nuvem de pontos tridimensional da, digamos, da superfície terrestre, no fundo, onde o que se representa é o terreno, mas também todos os objetos que estão sobre o terreno, ok? E permite-nos, a partir dessa nuvem de pontos, através de uma série de processamentos, de classificações, obter produtos cartográficos, nomeadamente o modelo digital de superfície, que é este aqui que vem aqui mais à esquerda, o MDS, digamos que é um modelo digital que representa todos os objetos que estão à superfície, desde o terreno, vegetação, casas, etc. E depois, através de uns processos de classificação, uma série de algoritmos de filtragem que nos permitem, digamos, extrair todos os pontos que não se correspondem ao terreno, ou seja, no fundo, eliminar tudo o que são elementos como vegetação, casas, etc., e ficar apenas com um modelo digital de terreno. Que, basicamente, este modelo digital de terreno é criado, é interpolado a partir apenas dos pontos que supostamente se correspondem com o terreno. E nesse modelo digital de terreno podemos ver, podemos identificar, digamos, todas as microtopografias, tanto naturais como antrópicas, que possam ter sido construídas ou gravadas sobre o terreno. Neste caso, vemos aqui claramente, por exemplo, um exemplo de uma mamoa. Este tipo de tecnologia, obviamente, é uma tecnologia que, no nosso caso, podemos trabalhar com ela devido a este projeto que foi levado a cabo pelo IGN, que é o Instituto Geográfico Nacional de Espanha, que é o projeto PNOA, o Plano Nacional de Ortofotografia Aérea, em que se fez uma cobertura desde o ano 2008, várias séries temporais, vem aí um bocado discriminado. Cada uma das zonas que foi coberta, por exemplo, no caso da Galiza, 2011, a parte mais ocidental, e 2009, a parte mais oriental, e uns dados, e a vantagem é que este tipo de informação foi, como veremos aqui, ou seja, através do centro de descargas do IRN, toda esta informação, ou seja, as nuvens de pontos, as tais nuvens de pontos, foram, digamos, distribuídas de forma gratuita, ou seja, qualquer um através de pode aceder a este site e pode descarregar essas nuvens de pontos, que todas elas também estão já classificadas, ok? Por exemplo, do lado esquerdo vem a nuvem de pontos em bruto, ou seja, com todos os pontos que estão classificados, estão identificados os terrenos, vegetação, outro tipo de elementos. Mas a nós, particularmente, o que nos interessa é aqui mais do lado direito, em que são os pontos do terreno, ou seja, os pontos do terreno, não é? Que é a partir destes pontos que nós podemos construir o tal MDT, o tal modelo digital de terreno, estão já discriminados e podemos, de forma fácil, evitando o tal processo de filtragem, podemos criar diretamente o modelo digital de terreno. Caso estas nuvens de montes não estejam classificadas, como inicialmente algumas não estavam, é necessário um tipo de processamento também, ou seja, basicamente classificar a nuvem de pontos, no fundo, a nós o que nos interessa é identificar o que são os pontos do terreno, ok? Diferenciar os pontos do terreno de todos os outros pontos, seja vegetação, o tipo de estruturas, etc. E utilizamos, para toda esta parte de visualização, classificação e interpolação dos dados líder, utilizamos um conjunto também de software. Tal como os próprios dados, também o software em si é, na sua larga maioria, de uso gratuito, aberto. O Last Tools, que nos permite uma interação direta com as nuvens de pontos, permitem-nos processar, permitem-nos classificar as nuvens de pontos, caso elas não estejam classificadas, identificar os tais pontos do terreno. Aqui vemos apenas um exemplo, onde vemos, não sei se o que está a ver, digamos, é no fundo a vegetação, e o que está um bocado em baixo, digamos, os pontos do terreno. Eu, quando falo da classificação, é no fundo identificar, diferenciar o que são os pontos do terreno de por exemplo, da restante vegetação. Neste caso aqui só temos vegetação. Ok? E no fundo, basicamente é isto, ou seja, classificar, diferenciar uma coisa da outra, para no final ficarmos apenas com os pontos do terreno. E é estes pontos dos terrenos que nos interessam para construir então os modelos, o modelo digital de terreno. E aqui, estes são os dois, a partir do momento em que temos a nuvem de pontos classificada, ok? Podemos então obter os tais dois produtos cartográficos que mencionava. Por um lado, à esquerda, o MDS, que é o modelo digital de superfície, que representa todos os objetos que estão sobre a superfície, e por outro, o MDT, que é criado apenas
dos pontos do terreno. Okay? É a partir destes pontos do terreno que nós calculamos, interpolamos o modelo digital de terreno, e é este que, no fundo, a nós, para o nosso tipo de trabalho e em arqueologia, que normalmente nos interessa mais, porque é aqui que podemos identificar eventuais estruturas que possam estar ocultas pela própria vegetação. Okay? Estruturas, neste caso, obviamente, antrópicas, e que nos interessa agora, relacionadas com a presença militar romana. A partir do momento em que temos criado o nosso modelo digital terreno, aplicamos também uma série de técnicas de visualização que, no fundo, o que nos permitem é ressaltar, contrastar um pouco melhor o relevo. Okay? No fundo, a nós o que nos interessa é, ok, temos um detalhe, temos uma microtopografia do terreno, o que nos interessa agora é aplicar uma série de técnicas que nos permitam, no fundo, fazer ressaltar as microtopografias que estão gravadas sobre o terreno. Então, digamos, aplicamos uma bateria de técnicas de visualização, obviamente não há uma que seja melhor do que outra, em função do tipo de estrutura e do tipo de terreno, os resultados podem ser bastante variáveis, mas há alguma série técnicas de visualização que, no fundo, o que nos permitem basicamente é marcar estas, no fundo, estas linhas. No caso, no caso deste assentamento militar romano, okay, é tentar marcar as tais microtopografias positivas ou negativas, okay? Pode ser negativa, pode ser um fosso, positiva, ser um talude, tentar marcá-las, diferenciá-las de alguma forma, para que no momento em que estejamos a fazer a observação ou a fotointerpretação, as consigamos, digamos, observar de uma forma mais nítida. Destacar apenas alguma das técnicas de visualização, por exemplo, o resampling filter que temos aplicado sobre o Saga GIS, que também é um software livre, que é uma técnica que tem dado bastante bons resultados à hora de identificar este tipo de estruturas, que aqui, no fundo, o que ela nos faz é, adotando uma banda de cores, calcula-nos, classifica-nos, digamos, as microtopografias positivas e negativas, ou seja, em função desta mudança topográfica e de cor. Ou seja, a uma estrutura positiva atribui-lhe um determinado valor e uma cor, a uma estrutura negativa atribui-lhe outra. E é este contraste que nos permite justamente, okay, identificar, contrastar estas tais microtopografias que estão gravadas sobre o terreno, neste caso o terreno digital. Outra técnica que também temos vindo a utilizar, a fotogrametria, sobretudo associada ao uso das fotografias aéreas históricas, porque muitas vezes nós, quando temos as fotografias aéreas, elas no fundo são apenas imagens, e as imagens, uma foto em si tem erros, e é preciso corrigir esses erros que são provocados pela própria lente, não é? Da lente da câmara, mas também pela própria rugosidade do terreno. Então, é através de umas técnicas de, no fundo, chama-se esta fotogrametria, que nos permite corrigir, digamos, estas imagens, que no fundo são apenas imagens, e passar de imagens a ter ortofotografias, que são fotografias que já estão, onde esta tal deformação já está corrigida e já as podemos ver de forma com referência espacial, ou seja, estão já, além de ortorretificadas, estão georreferenciadas, e permite-nos também comparar com o tipo de informação mais recente que já esteja. E para essa questão da fotogrametria é bastante importante esta questão dos pares de imagens, a estereoscopia, ou seja, nós, quando estamos a trabalhar com fotogrametria, a área, por exemplo, neste caso, estas duas fotos, a área que eu apenas vou conseguir restituir, recuperar digitalmente, é a área onde há sobreposição entre estes dois pares de imagens, ok? E depois, até utilizando também outro software de fotogrametria que se chama Structure from Motion, que é um software de fotogrametria automática, introduzindo alguns pontos de controle, okay, identificados no terreno, onde fazemos a correspondência de um determinado ponto no terreno, na fotografia aérea, por exemplo, uma esquina do muro, um caminho, etc. E onde podemos, então, digamos, corrigir esta tal formação das imagens e recuperar a zona de sobreposição dessas duas imagens. E depois, a partir daí, obter produtos como este, que isto é uma ortofoto, ou seja, isto é já uma fotografia aérea que já está corrigida, ok? Já está ortorretificada e georreferenciada, e podemos visualizá-la num software de SIG, Google Earth, ou outro tipo de software, como o Quantum GIS, ArcGIS, etc., e sobrepô-la a outro tipo de informação geográfica, sejam fotografias aéreas recentes, os próprios modelos digitais de terrenos que vimos antes com o LIDAR, etc. E, por outro lado,
aplicamos este conjunto de técnicas, observamos de forma digital alguns destes elementos, mas depois, no final, como dizia também um colega nosso, sempre é importante, sempre tens que enviá-la à infantaria, ou seja, sempre é importante ir a campo e validar, validar de alguma forma, não é? Através de prospeção, documentação microtopográfica, todas estas observações que estamos a ver de forma digital, porque muitas vezes, como veremos também de seguida, algumas destas tais alinhamentos podem corresponder-se com falsos amigos, ou seja, podem ser até estruturas artificiais, mas as estruturas artificiais recentes, não com a antiguidade com as que nos interessam para este nosso projeto. Então, é importante deixar apenas esta ideia que depois deste trabalho digital é sempre importante fazer também algum trabalho de campo. E sobretudo, no final também, fazer um uso combinado dos dados, porque é que só através deste uso combinado dos dados que nós vamos também poder maximizar e melhorar os nossos resultados. Porque, como disse, há determinadas estruturas, não é, que em função do tipo de cobertura de vegetação, o tipo de terreno, etc., se podem ver, por exemplo, numa fotografia aérea histórica e noutra, por exemplo, na recente já não se vê porque foi destruída ou teve algum tipo de afetação. O mesmo, por exemplo, numa uma determinada estrutura, numa zona de densa cobertura vegetal, em fotografia aérea não se vê, nem na fotografia histórica, nem na recente, se calhar, mas, por exemplo, no LIDAR podemos conseguir identificar essa estrutura. Então é importante este uso combinado dos dados, ok, destas várias técnicas, incluindo a tal prospeção de superfície, também no final, que nos permitem, digamos, este trabalho combinado permite-nos uma melhor caracterização morfotipológica dos sítios com que estamos a trabalhar e, por outro lado, também proceder depois, já num contexto de sistemas de informação geográfica, algum tipo de análise espacial, como já comentou também o colega Andrés, para, digamos, poder caracterizar melhor locacionalmente a localização, não é, deste tipo de sítio. Outras técnicas que também temos em perspectiva e estamos abertos, lá está esta tal metodologia inclusiva que também já se falou aqui, de incorporar este nosso trabalho. Nós basicamente até agora estamos a utilizar técnicas baratas, no fundo, ou seja, técnicas cost-effective, como também já falamos aqui, que podemos utilizá-las sem um grande custo, ok? Além do nosso tempo e paciência para nos formarmos em todas estas questões, mas também estamos abertos à inclusão de outro tipo de técnicas, como a prospeção geofísica, as próprias sondagens que temos também previsto realizar proximamente em alguns sítios de militares romanos, para definir melhor a própria morfologia das defesas, tomar algumas amostras também para obtermos datações mais precisas, absolutas, e também passando já pela utilização dos drones, não é? Que também é um tipo de meio que agora está bastante em voga, não é? Tanto para o seu uso para questões fotogramétricas, mas também incorporar sensores LIDAR mais pequenos. Agora, rapidamente, também para não me estender demasiado, e até porque alguns destes resultados também já foram, digamos, adiantados aqui, mostrar-vos apenas alguns destes principais resultados, deste tal uso combinado destas técnicas que eu vos estive a falar aqui. Aqui, por exemplo, um uso combinado da fotografia aérea histórica do LIDAR, um sítio relativamente perto, o sítio do Cornado, em que analisamos e identificamos tanto por fotografia aérea histórica recente, mas também através do LIDAR. Outros recentemente identificados na zona da Chá de Santa Marta, Lâncara, Sárria, também zona galega, que não sei se veem aqui estas setazinhas, digamos, no fundo estão a delimitar não é? Estes alinhamentos que conformam estes sítios, que também obviamente depois analisamos e contrastamos com outras técnicas. Aqui é a mesma zona onde fazemos este tal uso combinado com a fotografia histórica, com o LIDAR, também, digamos, para obter uma melhor, conseguirmos uma melhor caracterização destes sítios. Aqui também é outro sítio de fotografia aérea histórica mais LIDAR, também na Galiza, ok? Onde através deste uso combinado conseguimos uma melhor caracterização destes sítios. Não me vou parar também com detalhes.
Fotografia aérea moderna, que este também foi um sítio que já foi falado pelo colega Andrés, que foi, identificaram numa fase pré-LIDAR, ou seja, antes de trabalharmos realmente com esta tecnologia, identificaram este sítio através de fotografia aérea recente. E por outro lado, também é interessante comparar de vez em quando estes resultados, porque como vos dizia, há determinadas zonas, não é? Determinados sítios que, pelo tipo de zona onde se localizam, o tipo de estruturas que os conformam são visíveis, que vêm mais ou menos aqui, não sei se percebem mais ou menos aqui esta linha, que também está mais ou menos delimitada por esta, por estas setas aqui, onde se vê esta tal estrutura retangular de um acampamento, mas, por exemplo, se olharmos para o LIDAR, justamente por esta divisão toda que há dos terrenos e pela própria cobertura vegetal, não os conseguimos identificar no LIDAR. Então, muitas vezes, por isso é importante, digamos, este uso combinado e contrastar os sítios consoante as várias técnicas disponíveis. Outros assentamentos que também já foram abordados aqui, que foram recentemente identificados, este sim já com o uso do LIDAR, constatamos que a fotografia aérea nestes sítios era bastante complicado através da fotografia aérea poder documentar estes sítios, e o LIDAR permitiu-nos justamente identificar esses tais alinhamentos, essas microtopografias positivas e negativas, e que foram depois validados de alguma forma com observações em campo. Aqui, por outro lado, também do lado direito, estas duas setas aqui marcam os acampamentos também do El Mouro e de Valbona, e por exemplo, do lado esquerdo, o que se procura um bocadinho é distinguir também outro tipo de estruturas, que muitas vezes nós o que temos aqui, digamos, é quase uma salsa de estruturas, de alinhamentos. Enquanto que estes aqui correspondem-se com assentamentos militares romanos, já confirmados em campo, aquilo correspondem-se com alinhamentos recentes, com muros de pedra, etc., que são bastante mais irregulares do que as próprias linhas, alinhamentos que conformam os assentamentos militares romanos. Então também é importante, muitas vezes, ter este tipo de questões em mente. Aqui, novamente, mais outros acampamentos que foram detectados recentemente com tecnologia LIDAR, e aqui a questão dos falsos amigos, não é? Porque há determinadas estruturas, vem perfeitamente aqui, este alinhamento retangular aqui, ok? Uma pessoa quando olha pensa, olha, um novo assentamento militar romano, ou um possível novo assentamento militar romano, mas quando olhamos para a fotografia histórica, vemos que realmente isto é algo que realmente não existia, ou seja, não estava nos anos, neste caso nos anos 50, esta tal estrutura não existia. E comparando também com a fotografia aérea recente, vimos que isto realmente está mais direcionado com as próprias divisões do terreno e não se corresponde com um assentamento militar romano. Outro que também foi recentemente divulgado na comunicação social, como um assentamento militar romano, mas que a sua análise também nos permite colocar, pelo menos como hipótese, que o mais provável é que isto se trate de uma estrutura mais recente, para gado ou etc., até pelo seu próprio padrão locacional, que está numa zona pendente, não está propriamente numa zona alta, por isso consideramos que isto, o mais provável é que se trate de um outro tipo de estrutura mais recente e não propriamente de um assentamento militar romano. A fotogrametria que utilizamos também para a restituição de paisagens já alteradas, aqui é um sítio na zona de Portugal que na tese foi identificado no âmbito da tese outramente da Rebeca, onde vem ali em cima que toda a zona já está alterada pela construção de um parque industrial, mas através do uso sistemático da tal fotografia aérea histórica e do seu uso e da sua restituição, utilizando técnicas de fotogrametria, conseguimos recuperar tanto um modelo de fortificação associado à época moderna como outro associado à época romana. Aqui vem um bocado as diferentes coberturas que utilizamos para análise deste sítio, desde os anos 47 até anos 58, para ver um bocado a evolução deste sítio e poder, no final, digamos, delimitar o que seria a tal estrutura de um possível assentamento militar romano. Aqui vem um bocado a comparação da fotografia aérea recente, histórica, o do LIDAR, modelo digital superfície, com o que se vê, obviamente, é apenas a zona industrial,
e um modelo digital superfície obtido através da restituição fotogramétrica, que nos permite ver as tais estruturas positivas e negativas que conformavam este sítio. Outros sítios também no norte de Portugal, que temos vindo a identificar, que o norte de Portugal, basicamente até à data, era um deserto, no que refere à presença militar romana, basicamente não conhecíamos nada, e através também da pouca informação que temos disponível, infelizmente no norte de Portugal ainda temos pouca informação geográfica disponível, mas com o uso sistemático dessa pouca informação conseguimos, digamos, identificar alguns possíveis assentamentos militares romanos. No caso deste aqui, o Alta Cerca, que se associa diretamente à zona mineira, uma conhecida zona, importante zona mineira no norte de Portugal, a zona mineira de Três Minas, e também se associa diretamente a estas linhas que vêm aqui, digamos, é a rede hidráulica, conformava a zona de abastecimento, digamos, às principais frentes de exploração, às cortas mineiras da zona de Três Minas. Então conseguimos colocar como hipótese que este sítio se associaria possivelmente a um primeiro momento de ocupação deste espaço em relação, ao início da atividade mineira e da criação das necessárias infraestruturas para essa atividade. Um trabalho que também realizamos recentemente, que muitas vezes também avançamos um bocado pela negação de outras hipóteses, que este basicamente era o único sítio no norte de Portugal, estava catalogado como um assentamento militar romano, que era o sítio conhecido por Castra Oresvi, que era conhecido assim porque havia um penedo onde supostamente estava gravada esta inscrição que vocês veem aqui, Castra Oresvi. Então, recentemente, também fazendo uso destas tecnologias não invasivas e low cost, propusemos-nos fazer uma revisão de sistemática deste estudo. Então, através de fotogrametria, neste caso já terrestre, fizemos uma documentação deste tal penedo, okay? Onde estava gravada a tal inscrição. Isto aqui são diferentes vistas do penedo, ok? E aplicámos depois uma série de filtros, como aquelas técnicas de visualização que eu vos falava, que se aplicavam aos modelos digitais de terreno, para ressaltar as tais microtopografias. Fazemos o mesmo, utilizando neste caso um método que é o MRM do colega Hugo Pires. Digamos que no fundo é a partir do tal modelo digital de superfície, que é isto que nós tínhamos aqui atrás, ok? Aplicamos uma série de técnicas de visualização que nos permitem, no fundo, justamente contrastar, destacar, tornar mais visíveis, digamos, as incisões, neste caso, que estão gravadas sobre a rocha. E através também com a colaboração de algumas colegas epigrafistas, nomeadamente Maria João, de Lisboa, conseguimos propor uma interpretação completamente diferente para a tal inscrição que supostamente era Castra Oresvi, que falava de um acampamento romano, e conseguimos, através desta técnica, propor antes o S. Castram Santi Oresvi. Isto sim é uma inscrição que já não remete para outro contexto posterior e que nada tem a ver, ou que aparentemente nada tem a ver com uma ocupação militar nesta zona. Pronto, se eu termino, também já me passei um bocado o tempo, termino apenas reforçando o convite para visitarem-nos tanto na nossa página como no Facebook e poderem acompanhar o nosso trabalho na rede. E muito obrigado e peço desculpa se me passei um bocado o tempo. Obrigado.
Bueno, imos comenzar entonces o tempo de debate. Eu solamente quería decir un par de cousiñas rápidas e xa vos paso a palabra aos que queirades facer algunha pregunta ou comentario. O que sí vos pedimos, como está grabado en streaming, se emite en streaming, é que cando fagades a pregunta vos presentedes e así queda recollido. Eu simplemente quería destacar de todas as, bueno, as presentacións que se fixeron e do proxecto que se presentou hoxe aquí, recalcar o que dixen ao inicio, que é un proxecto autofinanciado, é dicir, eu creo que é moi importante destacar a vontade dunha serie de investigadores por aunar esforzos, por recoller os resultados dos seus traballos e, sobre todo, facer un esforzo de divulgación para compartilo cunha comunidade moito máis amplia, non soamente científica, para o cal se están facendo publicacións, presentación en diferentes congresos, senón tamén para pensar nunha narrativa, nunha linguaxe, como comentaba Manuel Gago, na que un pouco interactuar con outro tipo de públicos, ¿no? Interesados neste tipo de desacementos e de momentos da historia. Eu creo que tamén é destacable en relación coas xornadas que tivemos hai dúas semanas sobre patrimonio e comunicación, precisamente o esforzo que se fixo neste sentido, non? Un pouco o que víamos é que a maior parte dos proxectos, excepto casos moi excepcionais, como o que presentaron en Andalucía, poden contar cun programa de comunicación dende o inicio, que nestes momentos nos que é tan importante comunicar o que facemos, poñelo á disposición da ciudadanía, porque, ao fin e ao cabo, traballamos con patrimonio, que é propiedade de todos, e moitas veces traballamos con fondos públicos. Creo que o esforzo que se fai neste sentido, poder contar desde o principio cunha política de comunicación moi ben artellada, eu creo que é outro dos éxitos do proxecto, non? E, bueno, por suposto, agradecer ás persoas que viron xe a presentalo, dende lonxe certa. bueno, xa vos paso a palabra. Non sei se queres comentar algo, Iago. Non, se acaso romper o lume. Está facendo unha pregunta de información complementaria, ¿no? Que a mí interésame moito, porque desde os que me conhecen desde moitos anos, esa preocupación insistente, casi como un batán, bom, bom, da interdisciplinaridade, como encontro, un espacio e un encontro e un tempo para interrelacionar diferentes experiencias e ciencias e tecnologías aplicadas á categorización do patrimonio. Non? A mí interésame moito que os autores, bueno, os responsables dese traballo que están aquí, que fagan un relatorio de os profesionais ou das disciplinas que están aí actuando, ¿no?, en este traballo. Vale. Bueno, a verdade é que dos sete membros que actualmente formamos este equipo e que, bueno, quero dicir que é un grupo aberto, que aberto a integración no futuro de outras disciplinas, polo momento somos na maioría arqueólogos, ¿no? Inda que algúns temos unha formación, como no meu caso, máis clásica. Clasicota e clásica, quero dicir, tirando a historia de antigüidade, outros máis da protohistoria ou da arqueoloxía da paisaxe, algún tirando caro período tardo antigo alto medieval, bueno, gago e gago. quero dicir, e logo estamos explorando conxuntamente ou individualmente disciplinas como poden ser precisamente esa da arqueoloxía do conflicto, que está moi en boga no mundo anglosaxón. E, bueno, insisto, estamos abrindonos o mundo. Entón, penso que un dos elementos fundamentais de cara ao futuro é precisamente eso, seguir incorporando xente. Non só xente especializada ou cunha especialización moi concreta, senón que teñan tocado varios paus, ¿no?, e que teñan a experiencia de cal é o procedimento adecuado para investigar ou para responder a determinadas preguntas, ¿no? Por tanto, quero dicir que, dende que eu empecé, por exemplo, no meu caso, a miña investigación, que era máis vinculado á arqueoloxía militar romana, estou abrindo outros campos completamente diferentes, precisamente porque considerei que, de acordo con unha única disciplina, non podía chegar a responder as preguntas que me interesaban. No futuro, antropoloxía, outro tipo de metodoloxías arquitectónicas, bueno, teledetección, estamos machacando moitísimo, pero queremos seguir formándonos, etc. Quer dizer, é un mundo completamente aberto que temos diante.
Ben, se alguén ten algunha pregunta, animádevos. Hola, eu son Lino Borgoso, son arqueólogo, e quería facer unha pregunta a calquera de vós, pero bueno, creo que vai máis enfocada ao que falou José Costa, que se podía explicar un pouco mellor pois como é a distribución dos campamentos que colocabades no mapa en Galicia, especialmente un punto que poñades como no Val Miñor ou no entorno de Baiona, que, vamos, personalmente non o coñezo. Despois tamén o compañero portugués puso varias imaxes de campamentos na zona de Lugo, creo que era en Sarria e outro en Láncara, que tampouco conocemos, bueno, estamos falando aquí que ningún de nós o conocíamos. A segunda pregunta, se me permitides, teria que ver co tamaño dos campamentos que estades ollando vía foto aérea, se conseguides discriminarse por hectáreas, algún deses campamentos sería lesionario, ou se pola contra todos son castra estiva, ou de ala, corte. Gracias. Bueno, por alusións, Lino. Bueno, a verdade é que o que diste do Val Miñor, Baiona non é Val Miñor, é Miño, precisamente o que presentaba Campos, o que presentaba Joao antes, no? O norte xusto de Portugal, moi pretiño do... Vilanova de Cerveira, sí. Moi pretiño de... cale a aldea do... No, do lado galego. Sí, o núcleo de población, está en frente, máis ou menos... un pouco máis alá entre Goián e Tui. E Tui, máis sí, ou menos. Entre Goián e Tui, aproximadamente. E respecto aos campamentos que nos consideramos ou falamos da Galicia Oriental, bueno, ese é un proceso curioso de investigación, digamos que tirando do fío vindo de Asturias conseguimos documentalos. Non fomos os únicos que documentaron algúns deles, hai outro equipo que tamén os catalogou e os deu a coñecer, están notificados a patrimonio, por suposto, inda que non están as fichas feitas a día de hoxe, por iso probablemente non se coñezan. Son tres no caso de Monte da Chá de Santa Marta, outro no Páramo, creo que no lado galego, se non quedan... A Penaparda, a Fosagrada, que é un descubrimento moi recente. Quero dicir que todos estes xacementos están xa presentados para a súa publicación, os papers, os artigos sairán, se todo vai ben, antes de que remate o ano. Algún deles xa foi publicado, este que aludía ou por outro grupo de investigación nas actas dun coloquio que houve en Xixón, que, bueno, andan por aí, creo que xa están, por exemplo, na biblioteca da facultade tamén ese libro. Bueno, claro, son moi recentes. Estamos falando de que, fundamentalmente, a nosa investigación conxunta empezou no 2015. En este 2015-2016 atopamos unha decena de campamentos novos. É dicir que, bueno, claro, o propio ritmo da publicación impide que se coñezan no mundo especializado. Precisamente, a iniciativa e a finalidade destas intervencións, destas charlas, de abrirnos ao público, é precisamente iso, que a información chegue rápido, porque queremos traballar sobre ela, ¿no? non secuestrar esa información, como se tiña feito ata non hai moito. E cal era a pregunta? Respecto ao tamaño dos campamentos, bueno, é un tema de eterno debate. Non temos datos fiables para poder... decidir ou decir se son lesionarios, se son auxiliares, se son tal. Podemos decir certas cousas, certas ideas. Cando acadan de determinado tamaño, por pura densidade, polo que conservamos dos tratados da época antiga que falan, bueno, pues podemos calcular unha certa densidade de ocupación. A partir desa densidade de ocupación, hai que ter en conta personas, bestas, cabalos, outro persoal asociado, pues podes decir, bueno, podría haber alrededor de, ou desde, ou como moito, tantos homes, ¿no? Vas facendo grupos, vas agrupando estes xacementos, vas considerando, bueno, isto é unha unidade táctica maior, é unha unidade táctica menor, se un castelo un pequeno de menos dunha hectárea, pois están aí localizados, é dicir, dependendo da cantidade do contingente, ti podes xa presumir unha certa operatividade destas unidades. Cando logo os pose en conxunto, en contexto, e ves que, bueno, pois unha liña de campamentos ten máis ou menos a mesma extensión todos eles, pois xa podes pensar, igual son sincrónicos, cando se dividen, cando non coinciden, pois bueno, que houve unha división destas tropas nun determinado momento, ou pertencen a momentos diferentes, pero están reutilizando unha mesma vía de penetración, etc. Pero insisto, é un tema de debate que sigue aberto, empezouse pois, nos anos 60 e 70 a calcular a densidade dos campamentos e ainda non chegamos a un consenso a nivel mundial, quero dicir, non,
non lle podo dar datos claros. E dice moito, e iso é moi interesante. Cando se descubre un campamento novo, a prensa o primeiro que che pregunta é dicir, "Pero canto había dentro?" Eran lesionarios, eran auxiliares, eran tal, queres saber o individuo, é imposible ter esa información sen traballar moitos os xacementos e aínda así é moi complicado. Algúnha pregunta máis? Sí, a mí interésame que me despejedes algunha dúbida. A mí deu unha impresión de que todas estas ubicacións de campamentos están en unha cotas elevada, ¿no? Non sei se son de serra. Bueno, eu penso que tamén as grandes fundacións das vilas e cidades de Galicia hai unha tradición científica de ubicar a base en campamentos romanos, ¿no? Florentino Cuevillas e Ourense, ¿no? Lugo, etc. etc. E, bueno, digo si esta investigación tamén vai por as zonas vilegas, a estatura de Vilega e a estatura, digamos, de capital de provincias, si se pode decir así, ¿no? E depois hai unha cuestión que a mí me interesa moito, porque sempre considerei que os pazos e as súas referencias previas, ¿no?, tiña unha ubicación de vilas, ¿no?, e unha orientación de vilas romanas que, de feito, están aí. Pero claro, esos son produtos, digamos, de ocupación e defensa do territorio, digamos, en unha desafectación romana e desafectación da vida militar e dos militares romanos, ¿no? Entonces, si tedes contrastado estos asentamentos que están aparecendo por estos sistemas tan importantes e imprescindibles de ubicación, si tamén as vilas tamén aparecen aí como ese producto de desafectación ou de deriva na última tardía da presencia romana, ¿no? Bueno, son cuestiones. E despois, un tema que aquí no Concello tiñamos como moi importante, ver a referencia da toponimia con todos estos, ese cruce de capas, ¿no?, toponimia, si dá unha referencia, si dá claves, si ratifica, a mellor, ese planteamento. Son esas dúas ou tres preguntas me interesarían moito. A toponimia. Primeiro respondo por o tema... Respondo primeiro o tema das vilas. É certo que existe unha componente de legitimación, né, desapropiación dese pasado mítico, non? Pode ser, pois, tirando dos héroes clásicos, o Teucro de Pontevedra, de nada, e pode ser o dos campamentos. Sempre se falou de que todas as fundacións augusteas estarían por riba de campamentos. Braga está completamente descartada de hoxe. Bueno, nunca se pode dicir que está completamente descartada, pero bueno, non parece que haxa ningún tipo de fundación militar previa. Astorga sí que se confirmou arqueolóxicamente que é así. E logo, digamos que estamos non en conflicto, pero bueno, digamos que hai opinións diverxentes. Na miña opinión, non é necesariamente ou non se atestiguou inda de maneira irrefutable que sexa unha fundación militar. É moi posible que haxan militares, ou que estexan no entorno, ou que estexan na mesma cidade, pero é que dicir, non existen os elementos arquitectónicos suficientes como para dicir, era un campamento e logo foi unha cidade. Ou, a mellor, había un campamento nas proximidades. Quitando eses, únicamente León, que sempre foi unha fundación militar, e Astorga, deron lugar a cidades. É un fenómeno moi curioso. Mentre que no resto de Europa, ese fenómeno é moi habitual, que o campamento de lugar a cidade, aquí no noroeste non sucedeu moito, ou non sucedeu de maneira xeralizada, polo menos que saibamos ata o momento. Igual, precisamente, hai moitos campamentos permanentes ou moitas fortificacións permanentes que non coñecemos porque están debaixo deses lugares e non se soubo documentar. Hai pouco falábamos de Chaves, a súa posible fundación militar. Bueno, é posible que houvese un presidium, o que non quere dicir un campamento, pode ser un simple destacamento. É moi difícil poñer límites mentre non teñamos datos indiscutibles, ¿no? A respecto a toponimia, creo que o mellor pode responder é Andrés. Bom, nos traballamos con toponimia tamén en Asturias, Asturias, León, realmente, e en Galicia, ¿no?, en todas as zonas onde prospectamos. Fixemos un análise dos topónimos que suelen estar relacionados con estes campamentos. A verdade é que moitas veces, como son elementos moi pouco monumentales, que a xente non recoñece, a xente dos propios territorios onde están non sabe que hai un xacemento aí, porque son estructuras moi pouco visibles,
vemos que son topónimos moi neutros relativos a topografía, a vexetación, ¿no? Descriptivos non de estructuras arqueolóxicas, sino de outras cousas que poden ver no paisaxe. Por exemplo, el Chao de Carrubeiro, ¿no? El Carrubeiro é un pueblo, e el Chao, pues, porque a chaira que está de arriba del pueblo. Arrecacha tamén é descriptivo, Arrecacha non sei se dice en galego, de aquí, pero é a Olón, ¿no? Mas si temos algúns exemplos de topónios que poden ser máis arqueolóxicos, por decirlo dunha maneira, como a grande axarras, ¿no? Que nos formulamos que esas axarras podan estar falándonos de algún tipo de resto material, mueble que a xente dos pueblos de alrededor interpretou como xarras antigas, ¿no? Por decir algo, por plantear unha hipótesis, porque realmente pode vir de moitas outras cousas. E tamén vemos outros topónimos que xa son máis típicos de cualquier resto arqueolóxico fortificado, ¿no? O Alto do Circo, por exemplo, pues, bueno, está falándonos de un cerco, ¿no? Da cerca. E aparte de eso, non hai nada que realmente nos permita interpretar certos topónimos como campamentos romanos. Se acaso, falar de que son de que hai restos arqueolóxicos ou de que hai algún resto, alguna estructura, pero realmente non que podamos interpretarlo de mano por topónimo como un resto de época romana e de unha naturaleza moi concreta. Non sei se queda explicado. Sí, no, bueno. Pregunta aquí. Hola, boa tarde. Son Enrique Egea, son profesor de lingua. Non teño moito que ver con isto, pero teño certos intereses. Ben, no, quero dicir para que non se interprete de ninguna outra maneira o que vou preguntar. Eu querería saber dúas cousas. Unha hipotética datación desta pleia de campamentos, porque realmente sería interesante saber se son realmente da conquista, da preconquista ou dun período posterior, porque eu teño a vaga idea de que tal vez no período de Magnus Maximus quizá houvese algo de Liorta por aquí polo norte, quizá. Entón, claro, sería moi interesante poder datar eses campamentos. E despois a durabilidade deses campamentos, se son campamentos temporais, se teñen algunha estructura pétrea ou se hai restos máis duradouros. Non sei que me pode responder, pero... Queres falar? Bueno, que non queremos monopolizar tampouco, pero bueno, son preguntas que sí que nos facemos moi a medida. Con respecto á datación, a nos interesanos moito, obviamente, saber a que época poder dicir este campamento pertence a esta época, este pertence a outra, pero a verdade, o resultado danos igual. Quero dicir, porque sexa o que sexa, vannos axudar a responder unha pregunta histórica. Nos o que detectamos é un elemento que ata agora non estaba integrado no discurso historiográfico, histórico do noso país, especialmente en Galicia, ¿no? Que estaba un pouco, digamos, pasamos do Castro a Vilas en solución de continuidade, que pasa polo medio. Non falamos de certas cuestións, porque como vos galegos, falar de certas cuestións non está mal visto, ¿no? Falar de conflictos, de violencias, nada máis, ellos deixalo pasar. Bueno, se houve conquista violenta ou non houve conquista violenta, se pertencen a ese momento, pode ser que algún sí, pode que ser que algúns non. Da igual, insisto, porque teñamos en conta a tasa de mobilidade do exército romano. O exército romano caracterizase precisamente pola súa flexibilidade táctica e mobilidade, ¿no? Calquera que lea César darse conta disso. Por tanto, simplemente de ir do punto A ao punto B, nas xornadas de marcha, ao final das xornadas de marcha, xa hai unha construcción dun campamento. Esos campamentos están relacionados con unha campaña militar? Non. Non necesariamente. Hai que ter en conta pois, o desplazamento de tropas por construcción de infraestructuras, a propia mobilidade táctica do exército, cuestións de abastecemento local, que non podes estar no alto do monte en inverno, tens que baixar a chaira e tens que sentarte nun lugar que sexa óptimo para poder alimentar a xente, tens que separar as tropas moitas veces porque senón
queimas completamente o territorio que te rodea, é dicir, cuestións que non se explicaron nunca, falamos das guerras de conquista, bueno, vale, por que non falamos tamén das guerras civis que teñen como escenario a propia Península Ibérica, e que sabemos que precisamente, por exemplo, Galba no ano 69, ven cara ao norte, ven cara a Clunia, Coruña del Monte, del Conde, ven a reforzarse aquí precisamente porque é onde está o exército peninsular, o exército hispánico, que se chaman, e tira das tropas de aquí, recluta tropas aquí, nun momento que estamos falando xa, finais do século I despois de Cristo, que pasa? Nese momento tamén, ¿no? É dicir, a mobilidade, etc. Por poñer un exemplo histórico. É dicir, que non todo o que teña que ver co exército romano tense que ver en clave militar ou militarizante ou bélica. Eso é unha cousa que temos que desbotar da nosa cabeza. Os militares fan moitas cousas, porque, a fin e ao cabo, son un corpo, son un brazo de autoridade o único, prácticamente, do Estado romano. E valen para todo, valen para un roto e valen para un descosido. Sabemos que o campamento de Bande está directamente relacionado con a construcción da vía da Zaoito. Moitos dos campamentos que se están documentando do noroeste probablemente teñen que ver coa construcción de infraestructuras. Están aparecendo epígrafes nos que salen emiliarios documentados, leído tal ou o que sexa. É dicir, hai que tamén valorar esas cuestións da paz, ¿no? Por así dicilo. Da paz armada ou da paz. Respecto a outra pregunta, cal era? Xa se me foi. ¿Eh? Sí, unha guerra tensa, sí, certamente, pero bueno, quero dicir, que hai moitas maneiras de describir eses procesos, ¿no? Quero dicir, podemos poñer os calificativos que nos queiramos. Por suposto, estamos abertos a calquera tipo de datación. E a segunda pregunta, xa se me esqueceu, porque como sempre, vou por as... Ah, durabilidade, bueno. Nada, mira, pois o problema des precisamente o seu carácter perecedeiro, moitos deles seguramente houbo, e vou dicir unha burrada, pero probablemente milleiros de campamentos nese momento. No Reino Unido están documentados, creo que o último catálogo de fortificacións, digamos, un poquinho máis xeitosas, un poquinho máis permanentes, era de 250 ou algo así, en toda a península. Digamos que serían fortificacións permanentes e fortificacións semipermanentes. Estamos falando, pois, ao mellor un ano, uns meses de ocupación, algo xa un poquinho con máis empaque. De campamentos de marcha perdimos a conta e moito tempo en todo. É imposible, porque non tes máis que un valado e unha foxa. Eso colmatas enseguida, podese desbotar, pode haber corrementos de terra, pode haber mil cuestións. Actividade agraria, repoboacións, que un dos nosos cabalos de batalla, precisamente, o problema é que como afectan ou como non afectan, a explotación moderna do territorio, é dicir, a súa durabilidade mínima. É dicir, moitas veces, que é unha cousa pola que se pasa moi por enriba, moitas veces ni sequera tiñan defensas eses campamentos. Se falase de que podese delimitar cunha senda, cun foxo que ten máis unha funcionalidade para as correntías das augas que o mellor que propiamente defensiva. E iso perdeuse, non queda absolutamente ningún rastro. No momento que claves unha piqueta, a piqueta remóvese ou xa perdiches e xa non tens ningún tipo de evidencia material relacionada con ese asentamento. E aí houve un asentamento. Quero dicir, claro, ese é a loita que temos constante, ¿no? Hai algunha pregunta máis? César. Hola, bueno, eu son César Parcero. Quería facervos unha pregunta. Cheguei tarde, ou mellor se falastes desto ao principio, non sei, pero na presentación en media que vinha de Joao e máis a mitad de Andrés, falades un pouco, por exemplo, de algúns deses falsos amigos que teñades detectados e demais. Quería preguntarvos se podéis falar un pouco máis do proceso que seguides para discriminar que cousas desas indicios que se ven meses nas imaxes aéreas ou no lidar poden ser efectivamente correspondese con campamentos romanos e que outras cousas poden corresponderse con algún outro tipo de, pues, de diferencias topográficas ou así, non? O sea, que tipo de mecanismos podes en xogo aí e que grado de certidume chegades a cadar cos medios que tedes agora, sabendo que é un proxecto que non ten financiación e demais, ata que grado de certidume chegades con cada un dos casos que tedes documentado? Falo eu, depois se queres. Falo em português, não? Sim. Como fui adiantei também na apresentação, em primeiro lugar, o que pomos sobre a mesa é toda a informação digital que temos disponível sobre aqueles sítios. Porque pode haver, por exemplo, nestes tais falsos amigos, pode haver um determinado sítio que pareça ser algo, por exemplo, num líder, no modelo digital terreno, mas depois quando olhamos para a foto histórica, por exemplo, vemos que esse sítio realmente não existe. Ou seja, que é uma estrutura, pode ser uma parcela de um terreno, algo, mas relativamente recente. Se através desse jogo não conseguirmos identificar, digamos, descartar
esse elemento, digamos, o trabalho de campo, essa observação em campo é que nos permitirá descartar ou não, porque mesmo, por exemplo, nós temos sempre um grau de incerteza, mesmo ao dizer quando é um assentamento militar romano, ou mesmo que o temos quando não o é. Ou seja, por isso é que é importante, em primeiro lugar, combinar toda a informação geográfica que tenhamos sobre essa zona, para tentar, digamos, maximizar a nossa fotointerpretação sobre esse sítio, combiná-lo com observações em campo, que o trabalho em campo também nos pode permitir de forma fácil, olha, isto realmente é um muro de um, sei lá, de um terreno qualquer, realmente não se corresponde com esta tal, com o que é expectável num assentamento, num assento militar romano. E, por outro lado, também a análise das condições dos padrões de assentamento, não é? Nós, digamos, por toda esta bateria de assentamentos já fomos identificando, temos mais ou menos um tipo de localização que seja expectável para aquele tipo de sítios. Por exemplo, quando um destes tais falsos amigos se localiza numa zona dependente, acusada, isso desde logo é estranho para a localização de um assentamento militar romano. Ou seja, no fundo é um bocado... Mas, obviamente, tanto para, como digo, tanto para a eliminação, para o descarte de um falso amigo ou para a identificação de um assentamento militar romano, estamos aqui sempre a mover-nos num determinado grau de incerteza, que obviamente só com a validação através de um trabalho de campo mais invasivo, não é? Passando já dos dados digitais à prospeção de superfície para um trabalho mais invasivo, uma sondagem, escavações que nos permitam aí sim já ter dados absolutos e definitivos. Nada, simplemente puntualizar, con respecto ao tema do patrón locacional destes asentamentos, bueno, é un traballo que estamos, bueno, algo no que estamos traballando agora mesmo, é que realmente, bueno, non, a pendiente, que implica unha pendiente moi, moi acusada, implica unha maior escorrentía das augas, implica unha dificultade para achatar as tendas, implica, claro, implica unha incomodidade. Non quer dicir que non sexa posible, quer dicir que é improbable de partida. No que estamos documentando precisamente en campamentos en montaña que buscan os cumios e digamos que sitúan a retaguardia do campamento na zona máis alta do cumio, bordean ese cumio e logo baixan en pendiente para ter unha visibilidade, é dicir, encaran un inimigo da mesmo xeito que, digamos, que a porta dianteira do campamento está na zona máis baixa. E a zona traseira, que é onde se sitúa o xeral ou o comandante da unidade, está na parte máis alta, que ten mellor visibilidade. E fan así. Pivotan, basicamente, alrededor dos cumios. Cando existe unha chaira, un lugar, como decía él, unha, como decías antes, a recacha, unha lomba, unha pendiente máis suaviña, pois aproveitan íntegramente, pero onde o lugar non o permite, pois está, eso na montaña, en outros sitios, bueno, pois buscan unhas condicións de visibilidade, de eso, de evitar inundacións, de evitar lugares malos para poder acampar, porque, inda que sexa para un par de días, iso pode convertirse na larga nun problema logístico, de salubridade, etc. ¿No? Es decir, son unha serie de implicacións que nos veñen dadas, ou unha serie de cuestións que nos veñen dadas polas fontes antigas, e outras por pura lógica militar. Nos propios tratados militares modernos siguen salendo os mesmos principios prácticamente que veíamos nos tratados antigos. ¿No? Había outra pregunta. Sí, boas tardes. Eu son un aficionado á arqueoloxía, sigo as páxinas de Facebook, por exemplo, de Roman Army, outras, do Mercado, etc. Eu queria preguntar se estades a seguir nas vosas investigacións unha dirección na distribución dos campamentos. É dicir, seguides unha línea, digamos, direccional ou investigades de xeito independiente no territorio galego, portugués ou así. Bueno, como nos lo que fixemos foi, como comentei antes, ver esos sitios, esas zonas de paso, cuáles son las que tienen mayor potencial, e a partir de aí, pues, ir buscando as serras que teñen as condicións máis axeitadas para o posicionamento destos campamentos. ¿No? Entonces, bueno, están marcándonos ya unas rutas que son as que vamos seguindo, sí, como el caso que puxen
el Chao de Carrubeiro, del Pico Louteiro, que vemos que vai entrando en Galicia e que, bueno, tenemos teorizado que alternativas de continuación desa ruta pode haber, porque sabemos que un campamento nunca pode estar solo, ¿no? Sempre ten que tener algo anterior, por lo menos, pode ser final de ruta, pero nunca pode ser independiente. Entón, bueno, pues estamos, tenemos aí varias alternativas por as que vamos buscando, ¿no? Tanto en ese caso e nos casos de la Vía de la Mesa en Asturias, que tenemos un principio e un final, tenemos unha serie de campamentos, pero non sabemos ni de onde vienen ni a onde van. E agora tamén acrescento só que, obviamente, o nosso trabalho, a nossa investigação está centrada, digamos, na macro-região do Noroeste Peninsular. Mas, sem dúvida, que também, um bocado também pela tradição investigadora de cada um de nós, não é? Por exemplo, no caso do Andrés, obviamente o trabalho dele, as observações que ele faz estão mais centradas, por exemplo, na zona das Astúrias, não é? Que ele foi comentando. O Rossi, se calhar, é um bocadinho mais, que olha para todo o lado, porque no fundo também é o verdadeiro especialista desta matéria. Eu, no meu caso, a parte que me interessa mais, digamos, é esta parte também metodológica, não é? Destas novas tecnologias, mas também, no fundo, obviamente, sem deixar de olhar para todas as outras zonas, no fundo, a área territorial que a mim me interessa mais também é o norte de Portugal, justamente motivada pelo facto de eu ser de lá e pela minha investigação ser, obviamente, realizada mais a fundo lá. E, como comentavas, no caso do norte de Portugal, era um verdadeiro deserto ao nível da presença, e continua a ser um verdadeiro deserto ao nível da presença militar romana, e obviamente também me interessa tentar olhar para aquele território de outra forma, com as limitações que, pronto, não vou entrar aqui, senão não sei para dizer que eu me estou a queixar, pelo facto de no norte de Portugal temos muita pouca informação geográfica comparativamente aqui ao caso espanhol. Mas isto só para dizer que, no fundo, apesar de, obviamente, o nosso território macro, digamos, é o Noroeste, obviamente que cada um de nós, no fundo, também, a nossa própria tradição de investigadora também nos leva a olhar mais de perto, ou pelo menos com mais algum detalhe, para determinadas zonas, no fundo. Mas, obviamente, que a ideia é tentar ter aqui uma visão geral sobre a presença militar romana no contexto mais amplo do Noroeste Peninsular. Simplemente decir que, bueno, o ritmo da nosa investigación en moitos casos son un pouco anárquicos, decir, un pouco, ás veces son as rutadas que nos dan, de, bueno, por que non miramos toda esta zona a ver que pasa? En algúns lugares temos xa documentados, pues, digamos, o arcano do imperio, ¿no? Que dicía Tácito, decir, xa temos a clave, xa sabemos un pouco como funciona. No momento que sabemos como funcionan, sabemos os patróns que temos que seguir para intentar localizálos. Ás veces, pois, como xogar o afundido das auga, ás veces das afundido, ¿no? Pero, de feito, creo que o mellor exemplo foi o que lle pasou a Andrés cando descubriu o LIDAR, que foi no momento que empezou el a aplicar esas técnicas, despois de ter traballado, queimado e prácticamente agotado a fotografía aérea, dixo, eu sospeito destes sitios, pero non fun quen de documentar nada. Empezou a traballar co LIDAR e empezaron a fluir campamentos. Nunha semana foron 4, ¿verdad, Andrés? Pero él sabía onde había que buscar. É dicir, xa teñamos unha idea. Que pasa en Galicia? Que era a túa pregunta. Galicia é Galicia, é moi amplia, ten un territorio moi, moi diverso, cunhas explotacións agrarias, unha repoblación forestal que varía de zona a zona. Quero dicir, claro, temos que dividir, temos que fragmentar o territorio e intentar buscar cales son as claves en cada un deles. E recoñecer tamén a labor de Joao, que ele é moi modesto porque está recatalogando moitos xacementos que se tiñen dados por outras cousas no norte de Portugal e que agora estamos vendo que poderían encaixar con o noso patrón. E así deixo sembrada tamén unha cuestión, que é a cuestión, por exemplo, que non ten nada que ver, pero sí que ten que ver co que estou falando. Os castros que non son castros. Cantas cousas nos lle chamamos castros que poden ser xacementos medievais, que poden ser calquera outra cousa, non necesariamente eses asentamentos de Idade do Ferro. Son castros de seu porque, digamos, que na propia documentación medieval, por exemplo, aparecen nomeados como tais, ou como castela, ou como, digamos, a toponime, digo, a terminoloxía, digamos, que vai mutando, as palabras van mutando no tempo, non? A nos pasaronnos que moitas cousas que estaban catalogadas como castros eran campamentos, eran circulares. Un campamento non podía ser circular en determinado momento de investigación, era unha, como decir, bueno, isto é imposible, estás tolo. E agora estamos documentando campamentos circulares perfectamente, porque se acomodan a esa morfoloxía, ¿no? Quero decir, a medida que vamos acumulando datos, vamos descubrindo e vamos creando modelos predictivos. Con mellores modelos, con máis datos, mellores modelos, con máis afinados. Por tanto, os ritmos dependen en boa medida
desos impulsos, ¿no? Bueno, temos que cortar o debate, polo que xa sabedes, nos botan do edificio. Reiterarvos as grazas tanto aos asistentes como aos participantes por presentar o proxecto. Comentar, bueno, o que xa dixo Iago nas xornadas anteriores que tivemos no Consello, estamos abertos para os seguintes encontros. Como sabedes, os encontros monográficos co patrimonio pretenden dar a coñecer proxectos que se estén desenvolvendo en Galicia, que se sean interesantes por diferentes motivos, pola entidade do sitio, pola propia plantexamento do proxecto, pola singularidade, etc. Entón, estamos abertos ás vosas propostas se queredes presentar algún traballo. Tedes abaixo o información sobre o seguinte, que será o 27 deste mes, sobre Covairós. Bueno, tenemos outro no mes de xuño, a final. Esa rematamos ata setembro. Temos temporada de vacacións. Bueno, moitas gracias, Iago. Non sei se queres comentar algo. Encantado de estar aquí con vos. Moi ben. Moitas gracias. Veña.